algunhas das ideas principais que se falaron durante a mañá, que orixinadas, digamos, en todas as mesas redondas, que entendemos que ao final, pois, bueno, isto tamén ten un efecto de concentración potente, que de alguma maneira quedaron moitas ideas, con moitas gañas de debatir, de poder desenvolver, incluso de que isto, que é un pouco tamén o obxectivo final das xornadas, que teña un efecto práctico, por decir de alguma maneira, que moitas destas cuestións sexan susceptibles dunha aplicación real na vida, bueno, no que ten que ver coa educación ou co ensino vinculado ao cine, Falaremos a Ana e eu e logo, bueno, Ana lle dará paso a Rubén, tamén para o Obradoiro, para a parte práctica, que ademais, bueno, vai transmitir, digamos, ou trasladarvos unha das cuestións cruciais dos nosos tempos, dos desafíos, se a historia, digamos, do cine ou do conglomerado audiovisual xustamente ten que ver tamén coa técnica e coa tecnoloxía, pois, bueno, hoxe, a través da inteligencia artificial tamén pasamos por un dos grandes retos, reto de época, reto de tempo, Nada, eu quería comentarvos pola parte da mesa redonda que tive a ocasión de moderar, coa presencia de Jorge Coira, de Jaione Camborda e de Anxos Fazáns, o que chamamos diálogos internacionais no cine galego. Vichedes que saíron, creo que, bastantes temas que se poden resumir desde unha perspectiva que podría ser negativa, relacionada con eivas, que son as carencias que pode haber no caso concreto de Galicia, pero que neste caso é bastante aplicable ou asumible a unha situación máis global. Saíron varias peticións, diríamos casi, ou varias carencias detectadas. Unha era o tema dunha escola aglutinadora, unha gran escola de cine, tamén unha idea que sempre pulula, digamos, no debate cultural, ou sempre gravita, que é o respaldo, a necesidade dun maior respaldo institucional, máxime no caso galego, tendo en conta, bueno, algunhas institucións politizadas ou políticas que temos e que arrastramos, sobre todo, porque é verdade que o debate as propias intervencións deron para falar de etapas máis prósperas tamén, en algún caso. Outra cuestión era, falamos en certo modo, dos modos de acceso á profesión, da idea dunha educación accesible, desa necesidade de formación específica e de algúns lugares ou espazos moi focalizados dentro de, digamos, ou vinculados á educación, e, a televisión ou a propia escola especificamente eran dous deles, e, creo que iso ten tamén bastante relevancia. Houbo pequeno debate sobre o ensino obligatorio, as súas posibilidades, que eu creo que como casi sempre queda nun grau medio, realmente se falou ao final, se non hai unha posibilidade de incorporar con garantías ao ensino obligatorio, ten que primar esa formación para formadores, de algún modo, esa formación especializada, creo que isto é importante. E logo, moi brevemente, me vou referir á mesa de proxectos, saíron algunhas cuestións que me parecen fundamentais na intervención non a mesa de proxectos, sino a de festivais. Logo Ana vos falará das experiencias do cine como ferramenta pedagóxica, pero, por exemplo, Álvaro Dosil de Curtocircuito, ademais de falar da educación en valores, do valor artístico e cultural necesario, que vai unido sempre, algo que ten ese valor ten tamén un valor educativo, falaba de algo que sí me parece importante, o ensino formal, non formal, con toda a capacidade de legitimación que iso pode ter, por un lado, e, por outro, falaba de como o mundo da cultura estaba facendo parte do traballo do mundo da educación. Creo que iso parece fundamental, porque é verdade que, e viuse tamén na edición pasada desta xornada, que a partir de un montón de experiencias que teñen lugar en diversas institucións públicas, privadas, híbridas, e neste caso, por exemplo, que se abordaba este ano nesta mesa, neste panel de experiencias que eran os festivais, pois xurde efectivamente a través dese que podíamos considerar ensino non formal unha sustitución, en certo modo, do traballo educativo, ou unha traslación ou ampliación dese traballo. Creo que é importante tamén
polo que aporta, non? E de momento deixo aquí, porque había moitísimas máis cousas, pero que tenían que ver con materiais didácticos, financiamento, pero que moitas delas están faladas na mesa que moderaches ti, non, Ana? Sí, eu por outra parte, os que estades agora, estabades pola mañá, así que tampouco nos vamos a alargar agora neste repaso, pero gustaríame facer fincapé só en dúas cousas. A primeira é que o que vos trouxemos foron modelos de pedagogía nas aulas de distinta naturaleza en cuanto á fonte financiera, e así tivemos modelo puramente privado, modelo da cooperativa e modelo público, non? Entonces, bueno, creo que foi interesante tamén ver contrapoñer eses tipos de financiamento, resultados que teñen, e tamén darnos conta un pouco de en que punto estamos aquí en Galicia con respecto a eso, donde o modelo que temos máis claro de cine en relación coas aulas é o de Numax, non? Esta cooperativa que funciona de maneira semiprivada, digamos, pero que necesitaría máis apoio para ter unha liña de laboratorio e de didáctica máis presente nas aulas. A segunda cousa na que a mí me gustaría facer fincapé con respecto ao que vimos esta mañá é a importancia ou interesante que sería manter unha relación con outras comunidades. No caso de Cataluña vimos como era o modelo de Nextas, pero sobre todo con Portugal, que está aquí ao lado e que eu creo que é un modelo que convén aspirar a ter algún día aquí, non? En este país. Tivemos por unha parte o modelo do cinema Batalla, onde se viu como se traballa en tantos frentes diferentes, tanto na exhibición, como nos laboratorios, como na formación, como coidan os espacios, que eu creo que tamén é algo moi importante, a arquitectura relacionada co cine, coa docencia, e, de feito, o termo co que eu me quedo de todo o que nos presentou tamén Sofía é co de ecosistema, non? Como deberíamos de manter un ecosistema de educación e de cine, porque, ademais, como ela dixo, o público que formemos hoxe é o público que temos mañá, e formar o público en valores é un dos grandes logros do cine en calquera das súas modalidades, non? O outro proxecto que xa contamos con el o ano pasado e repetiu este ano é o de Ao Norte, están en Viana de Castelo, e na mesma liña que Cinema Batalla teñen tamén unha parte moi importante de exhibición, de formación, de contidos didácticos, son moi transversales, están coas escolas de maxisterio da zona. Bueno, eles falan tamén da importancia de crear nas aulas e logo de levar eses contidos ao cine, que o alumnado vexa en pantalla grande o que eles mesmos poden facer, que se sintan unha parte activa e protagonista do proceso, non? Entón, creo que ambas son experiencias que paga moitísimo a pena coñecer. Aos que estades aquí e non as coñecedes, eu recomendo vos que as visitedes. E despois, pois nada, tuvemos un debate con respecto a moitos outros temas, pero sería un pouco repetirnos sobre o mesmo, entón creo que como tampouco... Sí, quizáis pode ser tamén como a parte máis frustrante, non? Que efectivamente se abriron moitos debates de calado, non? E que, bueno, tamén imposible, por desgracia, resolvelos, non? Sobre todo, que sería interesante, pero sí que eu creo que, bueno, un dos obxectivos da xornada precisamente é ese, non? Poñer sobre a mesa a relevancia e importancia fundamental, non? Da educación vencellada ao cine. Houve unha intervención que eu creo que foi moi interesante, que é a que pedía que desde a administración debería xa de empezar a regularse a educación das imaxes, non? Que foi a túa intervención, porque xa non é cuestión só de que estea nos currículums, sino de que nos está afectando de tal maneira as vidas que sería interesante que fose transversal e institucional. Que se creasen pezas para móvil tamén, que é o soporte que utilizan maiormente os adolescentes e polos que lles entra toda esta información que vai cambiar, está cambiando a nosa sociedade, non? Entón, sería xenial que desde aquí pudésemos ter algún género de poder executivo e conseguir eso e unha televisión pública que traballase polo cine galego, non? E no que respecta ao público, aí sí que cabe, non? A petición, digo, tanto no que respecta á televisión, por un lado, como incluso casos como da Filmoteca, que saiu varias veces o tema
se ha presentado ano pasado o proxecto de cinema en curso, pero eso sí podería tender a unha universalización. Ahora mismo está focalizado en torno a poucos centros educativos, non? E, bueno, sí que se houbera outra dotación económica, outra vontade, evidentemente eso podía ter outro grau de chegada, de inserción, non? Unha estrategia, non? Que tamén falaba Sofía, eles teñen plans bienales, unha estrategia que houvese detrás da Claro, e formación. logo ti mencionabas tamén, falamos tamén algo nas outras mesas, non? O algoritmo, casi como metáfora de época, non? E casi como algo ademais, ou casi non, sino contraposto á idea dun visionado activo, non? Entón, bueno, eso evidentemente forma parte tamén, non? De todas as posibilidades que se podan desenvolver a través destas experiencias educativas e, sobre todo, eso que creo que solicitamos todos, que é unha experiencia educativa normalizadora, con todas as súas variantes e pluralidades, pero que poda ser universal, non? E poder chegar en igualdade de condicións. Porque eu non o decía tampouco por casualidade na presentación da mañá, na presentación propiamente das xornadas, non? Coa presidenta do Consello, o carácter, digamos, non discriminatorio, pero sí subsidiario ou secundario que ten históricamente o audiovisual, en canto a legitimidade ou respetabilidade, sí que ten unha incidencia no ensino. Por que estudiamos toda a nosa vida música e nunca... E vídeo era unha cosa que tenía la gente así como unha cosa secundaria, non? Ou non estaba arraigada, o sea, hai pouco, nin siquiera había unha conciencia, non? Porque digamos que era o irmán pequeno da literatura, non? A narración, pero a narración dunha maneira máis banal, máis superficial, non? Eso por un lado, non? E por outro, pois se vinculaba de alguma maneira ás artes do movimento, pero sin máis, non? Entón era espectáculo antes que cultura, non? O sea, bueno, é unha consideración un pouco simplona, non? Banal, pero ten pouco que ver con prexuizos históricos que eu creo que sí que dominaron parte da vida académica e, sobre todo, parte dos plans de estudio que decidiron, bueno, que tivera outro papel, non? Distinto. Agora que a súa importancia é xa casi insultante, non? Claro, xustamente adquire outra corporeidade, outra necesidade, todo iso, non? Como leválo a cabo. Entón, bueno, creo que efectivamente ese camiño do visionado activo, da leitura das imaxes, da aprendizaxe das técnicas, das metodoloxías, non? E todo dunha maneira así moito máis robusta, pois diríamos que pode ser un dos camiños, non? O sea, creo que todo isto, todas estas experiencias sumadas, non? Pois, bueno, o seu é que den lugar a algo moito máis, con máis alcance, non? E podemos pasar xa, Exacto. falando de algoritmos e falando de futuro, pois podemos pasar xa ao... Hasta aquí, como cantaba alguén. E é unha ilusión, comentaba el outro. Vamos pasar ao este obradoiro práctico, para o cual chamamos a Rubén Ballesteros, que é técnico en realización audiovisual, está actualmente acabando os estudios de comunicación audiovisual, que, además, para mí personalmente é maravilloso que este aquí porque coincidimos hai 10 anos, me parece, 11, 13, no Festival Ollo Boi, no que eu estiven hasta ahora, e sigo estando, ainda que o novo presidente Cristian, que está aí detrás. Pero este Rubén foi alumno hai 13 anos en este festival e quero creer que este tipo de iniciativas axudaron a que ti sexas o que eres agora e a que sexas ti o que nos forme a nosotros. Así que, gracias, Rubén. Gracias. Bueno, moitas gracias, Ana, Xosé. Efectivamente, bueno, hoxe imos falar de inteligencia artificial. A idea
inicial era que fora máis práctico, pero vin un pouco máis necesario unha aproximación máis teórica ao principio, logo iremos á práctica, para poñer todo en contexto e falar de algúns elementos que fan esta bueno, a inteligencia artificial necesaria e útil. Hai un debate aberto sobre si é unha amenaza ou é algo a favor. Eu penso que está no medio dos dous, unha cousa no medio, no? Porque pode ser unha amenaza, pero tamén é algo moi útil que pode permitir unha democratización dos medios audiovisuais para a xente que non se pode permitir pode permitir ter micrófonos ou focos, facer cine igualmente. Bueno, primeiro, aquí tendes un índice dos 8 puntos que tocaremos. Empezarei por presentarme eu. Estudiei realización de audiovisuais na ISV de Vigo. Acabei no 2021 e logo entrei na carreira de Comunicación Audiovisual en Pontevedra, na Universidade de Vigo. Teño experiencia facendo curtametraxes, estive un ano en prácticas na Televisión de Galicia como montador de vídeo. Últimamente estou explorando a inteligencia artificial, de feito, como parte do fin de grado, estou creando unha marca de automatizacións. Hoxe non veño aquí como un experto absoluto, porque non o son, sino como alguén que está utilizando a inteligencia artificial día a día e para facer unha aproximación para leválo a todo o mundo, digamos. Que é a IA xenerativa? A IA xenerativa diferenciase da inteligencia artificial tradicional, digamos, en que a xenerativa, a tradicional básase en todos eses datos e toma a Big Data, toma todos eses datos, pero non pode crear algo novo. A xenerativa, en cambio, digamos que sí, con todos eses datos pode crear cousas novas, rostros, música, sons, etcétera, etcétera. Como digo aquí, simula a creatividade humana, porque, lóxicamente, o noso cerebro non se pode reducir a unha máquina, pero axuda a levar a creatividade humana moito máis aló. Hai varias formas de conseguir facer vídeo mediante a inteligencia artificial xenerativa. A que todos coñecemos... Primeiro, quen daqui utilizou algunha vez un modelo de inteligencia artificial para crear vídeos, fotografías, imaxes? Vale? Un par de persoas, vale, está ben. Normalmente o que facemos é escribirlle un prompt, que non é máis que unha instrucción á máquina para levar a cabo para crear algo. Por exemplo, un plano medio cunha luz frontal ou unha luz cálida, etcétera, etcétera. Canto máis precisos seamos, mellor, moito mellor. Eu sempre digo que as máquinas, a inteligencia artificial, é parva. É intelixente, pero hai que dicirlle todo, hai que darlle todo moi masticadito, Se ti lle dis que queres un plano medio, sabe o que é un plano medio, pero tens que indicar todo o resto, porque senón vai inventar, hai o que se chama a deliración, non sei como se di en galego, que delira, basicamente, que crea cousas que non teñen que estar. Os modos de xeración de vídeo, temos o texto ou vídeo, que nada máis e nada menos que escribirlle o que queremos,
A intelixencia toma todas esas palabras, entende o que significan e busca crear unha imaxe a partir de todos eses datos. Nesto hai o que se chama a difusión, os modelos de difusión, que collen moitas partículas, por así dicilo, e xuntan todo para facer unha imaxe. Despois temos a imaxe ao vídeo, que pois eu doulle un rostro e digolle que o anime, que lle faga unha sonrisa, que o faga falar, que lle doulle un audio e unha imaxe e digolle ponme este vídeo con este audio e sincronízame os labios e faino. E despois temos o vídeo ao vídeo, que por exemplo, para efectos especiais, si quero unha explosión dun coche, gravo un coche, dígolle que me faga unha explosión e aí dame un vídeo coa explosión do coche. Termos que hai que ter en conta, hai que coñecer. Un prompt, como se dicía, é unha instrucción textual que se lle dá aí para que entenda o que queremos, non? É a instrucción. Un keyframe é un fotograma clave que ancora unha composición, utilízase en vídeo, utilízase en efectos especiais, é algo no que se traballa no sector. O seed ou semilla é semente, é un número que fixa un punto no tempo, é un punto de partida, non? Quero dicir, ti, si tes unha imaxe e despois traballas sobre esa imaxe, pero queres volver a ese punto, o seed é o punto exacto que ten esa imaxe. Un prompt negativo, ou negative prompt, son cousas que queremos evitar. Por exemplo, agora xa non, pero fai un ano, mismamente, ti pedíaslle a unha inteligencia artificial que se fixera unhas mans e facía mans con 6 dedos, con 7 dedos, con 4 dedos. Entón, un prompt negativo sería dicirlle non quero mans nin de 7 dedos, nin de 6 dedos, nin de 4 dedos. Unha man con 5 dedos, non? Inpainting ou outpainting é o recheo intelixente da imaxe. O inpainting é iso, encher a imaxe, e o outpainting, digamos que é ver máis alá, ampliar a imaxe. O CFG, Classifier Free Guidance, é o nivel de adhesión que ten o prompt. Quero dicir, eu podolle pedir que me faga un dinosaurio cun sombreiro mexicano, vale. Adhesión, o sea, si poño menos CFG, perdón, igual faime un lagarto cun sombreiro que non sexa mexicano. Canto máis lle dea a ese parámetro, máis acorde, máis vai facer o que eu pretendo, non? Como dicía, un modelo de difusión é un tipo de IA xenerativa que crea datos novos a partir do que ti lle pides, non? O que chamamos ruído aleatorio, vale? Colle todo ese ruído e forma algo. Os FPS son os fotogramas por segundo, en Europa son 24, bueno, en televisión 25 e 50, en Estados Unidos 30 e 60, que é o que se utiliza actualmente en redes sociais. Un deepfake, todos sabemos o que é, penso. Por exemplo, cando alguén se fai pasar por outra persona, eu, por exemplo, poderíame gravar e facerme pasar por un político, por unha personalidade pública. Este ano, co novo modelo Seedance 2.0, mellorouse moitísimo isto dos deepfakes. Agora, prácticamente, non sabes se é real ou non o que estás vendo. Dá medo. Un LoRa é Low Rank Adaptation, que mediante un uso de
un fine-tuning, o que se chama un refinamento coidado, poderíamoslo traducir, é coller un modelo e refinalo para que faga o que eu queira. Quero dicir, se traballo cun personaxe ou un estilo, por exemplo, un ilustrador que quere adaptar un modelo para que copie o seu estilo e faga os debuxos como os fai esa persona, podería facelo perfectamente. Para iso utilízase o LoRa. Lip sync, como dicía, é sincronizar os labios, labios, sincronización. Un workflow é todo ese fluxo de traballo que temos, non? Desde crear a imaxe, despois... Bueno, para facer unha curta, por exemplo, sería idear, facer un guión, crear as imaxes, crear os vídeos, crear o audio, poñerlle a música, editar e exportar, non? Iso sería a cadea o proceso que habería que seguir. Vale. O que poño aquí, non? Bueno, un guión, un storyboard, que sería debuxar cada plano, facer o vídeo, a voz, a música e a montaxe. Perdón, aquí puxen de exemplo un par de modelos ou ferramentas para facer cada cousa. Despois, ao final das diapositivas, teño un QR que poderedes escanear e tendes aí unha listaxe. Vale. Para que nos pode servir a inteligencia artificial na educación? A miña opinión, podemos utilizalo para moitas cousas. O que dicía antes, se non temos nun colexio cámaras ou focos ou micrófonos, un chaval cun ordenador e un navegador pode acceder ahora mismo a ferramentas que lle permiten crear imaxes, vídeos, audios, etc., crear o que queira. O límite é a imaginación. Isto antes era certo, agora máis. Vale. Podemos crear, o profesorado pode crear contidos didácticos, pode crear vídeos, pode crear... hai ferramentas, por exemplo, Notebook de Google, que permite facer como se chama isto? Bueno, podes facer debuxos, podes facer o que queiras, animacións, explicar conceptos de matemáticas, por exemplo, moi complexos, agora podelo facer moi fácil. Aprendizaxe activa, non? Simular rodaxes, podo facer como quedaría o... Aínda que non faga unha curta coa inteligencia artificial, podo facer como quedaría esa curta e velo no meu ordenador antes de ir rodar, non? Bueno, avaliación creativa, por exemplo, os alumnos utilizan un prompt, agora xa non vemos o técnico, non? Xa non sería quen ten mellor calidade de imaxe ou quen ten mellor sonido, senón quen é máis creativo. E a accesibilidade de escala, o que dicía, que todos podemos agora mesmo crear sen límites. Isto é relativo porque as cousas custan, hai modelos gratuitos, pero requiren ordenadores potentes, con gráficas potentes, que é do que se alimenta, digamos, a inteligencia artificial. Vale, entramos no debate da ética. E tamén na legalidade. Hai en Europa unha lei de 2024 que regula o uso da inteligencia artificial. En España tamén temos, non especificamente da inteligencia artificial, pero a Lei de Protección de Datos e de Propiedade Intelectual, que regulan pois os dereitos de autor, non? O AI Act de 2024 é o primeiro regulamento mundial sobre inteligencia artificial, aquí somos pioneiros en Europa. Clasifica os sistemas por risco,
que é isto do risco? Pois que si se pode ir de control, non? Si o podemos controlar ou non. E canto, por exemplo, para facer deepfakes, hai inteligencias, por exemplo, a de Google, non Gemini ou Nano Banana, non se deixa facer caras de persoas públicas. Ou si iso son o que lle chaman guardrails, salvagardas, que digamos que son os límites que lle poñemos a IA, pero que lle poñemos nós, bueno, nós, os dueños dos modelos ou das empresas tecnolóxicas son os que lle poñen eses guardrails para evitar que se faga un mal uso delas. Logo, en dereitos de autor, como dicía, temos a lei de propiedade intelectual. Aquí falta, por parte dos políticos, fai falta que se legisle máis, porque a inteligencia artificial vai a un ritmo e os políticos van a 2 anos por detrás. Entón, están salindo cousas que fai falta legislar, e aí deberían poñerse as pilas, a verdade. Pois, por exemplo, isto dos deepfakes ou por exemplo, o uso das inteligencias artificiales por parte dos menores. Quero dicir, nun ámbito educativo no que un profesor está vendo o que están a facer, está ben, pero, por exemplo, non sei se mirastes algunha noticia da inteligencia esta de X, de Elon Musk, a Grok, que utilizaron moitos chavales para facer porno de rapazas pequenas. Pois todo iso debería ser legislar, por exemplo. Xa, pero aí hai, o sea, non podes, pero como é unha imaxe xerada por inteligencia artificial, é un produto, o sea, está feita por un produto dunha compañía tecnolóxica, non é imaxe real, entonces non hai aí un vacío, penso. Sí. Creo. Xa. Sí, no. O sea, eu podo utilizar, se utilizo un modelo de open source, un modelo libre, eu podo facer algo, pero podo rexistrar ese algo. Quero dicir, eu podo facer unha curta con personaxes ficticios cun modelo de inteligencia artificial open source e rexistrar iso como un proxecto feito con cámara. Unha creación, claro. Ou como unha obra de imaxe real, claro. Pero por iso falo dos modelos de libre uso. Claro, nos modelos que teñen corporacións como OpenAI ou Cloud ou Google, podería ser, pero sería replicar, por exemplo, o mesmo SID, non? Queres dicir? Podería ser.
temos en privado nesta. Outro día, por exemplo, nunha entrevista que, vamos, no marco dunha investigación, a resposta foi nos últimos Goya non se puido legislar o tema da inteligencia artificial porque todos os softwares co que estamos producindo audiovisual teñen xa incorporado un modelo de inteligencia artificial. Entón, claro, é dicir, vale, non se pode crear, entón non podo usar Maya, non podo usar todos estes softwares porque xa teñen, o sea, é que se chega a eso, non podemos nin facer presupostos en Excel, porque ten inteligencia artificial incorporada. Entón, por eso te preguntar, que tú decías ti que podemos legislar porque eu xa teño unha dúbida enorme neste tema. Non che podo responder a iso, a verdad. Máis reflexión que... Sí, é un bo debate. Non teño nin idea, a verdad. Non o sei. É moi interesante o que planteo. É un bo debate, sí. Como? Digo que vamos como super atrás, e sobre todo que vai moi rápido todo. Sí, É como sí. porque incluso as veces se tipo Maya, programas destes de postproducción, tal, sempre tiveron inteligencia artificial, porque agora Sí. es que hai unha confusión de no, es que es inteligencia artificial, pero que digital non pode ser. Claro que era unha reinterpretación de fotogramas, de unha interpolación, que se fose unha reinterpretación de píxeles, non? Photoshop, etc. Agora, é que é moito máis sinxelo, pero sigue sendo inteligencia artificial outra cousa, como vai tan rápido que ti dices, é imposible, creo que hai, sobre todo que está no sentido común, e despois, por suposto, a legislación, claro que sí. Ao final, sentido común teñen moi poucas persoas, e tamén penso que está bastante... que estamos apoiando moito a inteligencia artificial e moi pouco a creatividade. Sí. Porque eu o que quero que me limpen a casa. Xa. Sabes como eu que é super divertido. Xa. Sabes? Pensar nun guión para que? Xa. É que a mí gusta me pensar. Xa. A mí que me limpen a casa, vamos, viva la conga, ¿no? Que por aí e non perder o tempo. Totalmente. Pareceme que lle estamos a dar demasiada importancia cando, pois, o que ti dicías, meterlle props. Outro día era, hazme non sei que, tal, era como, ostras, botei media hora que digo, se collo un Photoshop con o desenvolvemento que ten de inteligencia artificial, vou facer moi rápido, me estaba explicando esta cousa. En a clase estaba en publicidade, estaba vendo as conversas de rapaces, me dicen, no, isto é unha página web que vamos a hacer para non sei que, de estrategia. Digo, moi ben, super rápido. Era increíble. Pero despois tiñan outra, que era para un estelta, e dicía, aquí me enfadé, mira, e me enfadé pola máquina, e dicía, como? E dicía, venga, imbécil, non sei que, e dicía, pero estás enfadado aquí? Sí, claro, estaba moi enfadado, porque dicía, pero yo non sei canto tempo para facer isto que significa 5 minutos, tío, non podes o tempo, non? Creo que hai tamén unha cuestión de darlle demasiado poder. Hai veces que... Sí. Hai veces que sobrepensamos moito as cousas e... Bueno, o coñecemento desde ChatGPT e pouco máis, Xa. Recollendo o que estás dicindo, relacionado coas mesas da mañá, tamén isto pode supoñer unha democratización do medio moi forte, dar acceso a xente que non ten acceso ás escolas de cine e máis a poder presentar proxectos dun xeito que doutra forma non sería posible, non? De feito... A rodaxe, que a rodaxe tamén é unha experiencia. Sí. Xa. Pero, por exemplo, collendo ese tema, por exemplo, un produto que queiras facer en 3D, por exemplo, a animación 3D, a inteligencia artificial axuda moito, que non é unha rodaxe per se, non? Pero para facer as previews, eu xa podo ver como vai quedar todo e despois facer os renderizados ben, sabendo como vai quedar todo, por exemplo. Pero nun ámbito educativo, Sí. porque o erro é fundamental para Sí. aprender.
salga como mal, pues repetirlo, bueno, quedó mal, aprendemos de él. Sí. Para mí, no sei. Sí, o sea, a miña opinión é que a creatividade ten que recair nos humanos, que para iso estamos, e a inteligencia artificial é simplemente unha ferramenta, ¿no?, que nos facilita. Fai 2 semanas, creo que fai 2 domingos, un filósofo francés que falaba da inteligencia artificial. Non me lembro quen era. Creo que sí. Era super... que daba un pouco de luz dentro de que agora todo é inteligencia artificial que non. No segundo foro de Educación e Inteligencia Artificial que se celebra aquí cada ano, o ano pasado, unha das preguntas que houve moi boas eran profesores de universidade para profesorado. E decían que, bueno, como facían para realmente poder evaluar o seu alumnado, ¿no?, de carreira. E decían, bueno, que viñan con traballos de profesores moi interesantes, pero que viñan a España nos dar, e decía, vale, deixar a exposición, contame todo o que saibas. Non me conto, contame o que saibas, e se quedaban moitas veces en branco. E cando había un traballo, era un profesor de Barcelona, que era na escola de diseño, e salían con resultados de imaxes moi boas e decía, vale, vin a imaxe, a min o que me tens que entregar para evaluarte o propio. Porque o que me amosa realmente a túa capacidade de comprensión motora, de capacidade de expresión por arte e escrita, para chegar ao que ti queres. É dicir, a inteligencia artificial, por moi boa que sexa, depende totalmente da nosa capacidade e do noso coñecemento para poder elaborar un bo prompt. E esta xente era eso, que ao final evaluaba era o prompt. Dame o prompt que por eso te vou evaluar. E iso demostra, pois eso, que a inteligencia artificial o que ten inteligente é o nome, que se queda, penso que semióticamente está moi mal nomeada, a inteligencia ten pouco, a inteligencia tens que ter ti, porque no momento que ti lle pides algo de inteligencia, o que che dá, se ti eres un pouco coñecedora da resposta, te das conta que a inteligencia casi nunca recoñece que non sabe, sempre che vai a dar unha resposta, pero a veces mezcla churras con merinas, cando ti buscas algo moi conciso dun ámbito que ti coñeces, que ti sabes, descubres que realmente é moi torpe. Eu creo que máis que inteligencia artificial podría ser capacidade artificial, ¿no? Porque pode coller unha cantidade de datos que nós non podemos e facilitar... Eu digo espello dos nosos coñecementos. Coa mesma ferramenta eu saco cousas horribles e unha persona que traballa moito habitualmente coa IA vai a sacar cousas moi boas, porque xa ten moi entrenada. A ver, de feito se está dando nun instituto de Pontevedra, xa leva 3 anos dándose como asignatura opcional en primeiro de bacharelato e en segundo inteligencia artificial. Como falar de inteligencia artificial, elaboración de prompts. E está dentro do departamento de lingua e literatura, o cal é normal. Por eso se di que os nenos teñen que volver a ler, porque senón é que se non sabes expresarte non vas a saber pedirle. Aí podemos facer unha reflexión de que cada vez máis nos institutos os rapaces pídenlle máis a IA e pensan e len menos. O sea, si a inteligencia artificial me pode dar un resumen do Quijote, para que vou ler o Quijote? No? No? Outro día, normalmente... Non o sei, non o sei. Que persoas están lendo libros, que persoas ven series, pelis, tal... normalmente a xente está lendo. En infantil e primaria, secundaria, perdón, primaria e secundaria, o gallán, por se como revertidos, non? Sí, pero justamente toda a lectura penso que ten moito... bueno, afecta moito que nas redes hai unha popularidade grande do tema da lectura. Logo, o debate que estaba tendo, eu penso que, ou seja, hai aquí dous enfoques no sentido de que ti como creador que xa pasaste por uns estudos de audiovisuais máis experienciais, podes aplicalo e entendo perfectamente o punto, por exemplo, que dicías unha animación que é unha cousa moi complexa, un proceso moi longo, que queiras ver esos resultados previos, pero claro, eu penso que nestes niveis nos que estamos máis nos pois falando e tal, sí que é iso un pouco o cómodo que é, no que ti dicías de pedirlle, porque eles ainda non entenden o que para o que sirve un proceso de aprendizaxe, que se podo ter o máis fácil, que o resultado que é entregar un traballo, porque para o que está diseñado o sistema educativo,
porque eu facelo eu. E non entenden que a bagaxe coa que van quedar eles é con ese erro, con esa dificultade. Por exemplo, ti dicías de aplicarlo para crear un storyboard, que eu xa a outro nivel podo entendelo porque xa tes un manexo da imaxe, pero que nestes niveis eu valoro máis crear un storyboard usado e facelo mal, ou seja, creo que é un pouco da diferencia dos niveis. Eu aí, o sea, eu defendo do storyboard con inteligencia artificial máis que nada porque eu dáseme fatal de usar. Entón, o sea, para as persoas que non temos esa capacidade ou esa parte. Sí, pero bueno, que logo ves storyboards de profesionais e hai de todo. Mm. Un storyboard non ten por que ser unha Mm. obra de arte, non? Xa. Tamén que ao final Xa. pues, creas un pouco un colectivo e pode facer o storyboard un compañeiro e outra persoa dedicarse a outra cousa. O sea, para mí, por exemplo, a miña experiencia nas aulas, ademais, hoxe saiu aquí un pouco máis contenta, pero derrotada, contra o móvil e a pantalla, estás falando e a xente así, o sea, estou como veramente derrotada de, como digo, a profesora payasa performance, é o que facemos nas aulas. Para mí é un tema, o sea, eu o resumo sempre no mesmo. Procesos e resultados. En todos os niveis. Porque eu vexo nos fillos que teñen 5 e 3 anos. É a inmediatez, a orientación ao resultado. Esta descarga cognitiva ven da inteligencia artificial. De como se di eso? Clic. Como é eso? Clic. Entón, o resultado está aí, non hai proceso. Eu, moitas veces, isto conta falar noutra. Non conta. É un proceso de aprendizaje. O que vas a sacar desta hora é aprender, é fallar, o erro, como digo eu. Está. Sí, pero é orientado todo o rato ao resultado rápido. Entón, Claro, por iso penso que xustamente a eses niveis sí que ten que ter unha limitación, porque eu creo que ao nivel sistemático e infraestructura non hai medios para que iso se traballe dun xeito que sexa seguro e beneficioso para eles. Justamente por iso, porque ao final se nós traballamos avaliando os resultados finais e non tanto por como está O proceso. Exacto. Entón, eles ainda non teñen a perspectiva de mirar cara a transmitir para isto sirve un proceso. As cidades creo que non tes como a capacidade de reflexión para ver iso. Entón, aí sí que penso que pode ser que se poden introducir algunhas cousas que me parece interesante o que comentaches, pero sí que unha maneira moito máis limitada e sobre todo iso, que creo que tamén se que a nivel docente hai como un coñecemento. Primeiro formar, creo que sería formar ao profesorado ben, porque se fala moito de TICs e creo que realmente no día a día non hai ese manexo. E logo xa así ilo incorporando pouco a pouco ao que é o alumnado. Pero primeiramente penso que somos nos docentes os que temos que facer unha labor de realmente saber o que estamos falando coas inteligencias artificiais. No, totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Bueno, seguindo con isto de que falaba do marco legal, por exemplo, utilizar unha cara para facer un modelo, o sea, un personaxe con inteligencia artificial, sin o consentimento desa persona, quero dicir, se eu collo unhas fotos miñas e as poño e me fago a min mesmo, non hai problema porque estou dando eu, o sea, estou non facendo eu, non? Ou se pregunto e me dan permiso, non habría problema, pero utilizar unha cara para facer algo con inteligencia artificial sen o consentimento desa persona é ilegal, está ben recollido aí. Entón os deepfakes sí que están regulados, digamos. Logo tamén hai outra cousa que non a miro, o sea, miro moi ben, non? Pero non a miro tanto nas redes sociais, por exemplo, miro que hai cousas feitas con IA que non están marcadas como inteligencia artificial e a lei di expresamente que hai que poñerlle unha marca de auga ou un hashtag ou informar de alguna forma de que iso está xerado con inteligencia artificial. Hai moitas veces que non o vemos
e aí están cometendo un delito, pero, bueno, un fraude e desinformar a ciudadanía. Bueno, entón, un uso responsable nas aulas podría ser iso, cumplir coas leis, está claro, sempre indicar que algo está xerado con inteligencia artificial, sea parte de calquer proceso, pois un storyboard, unhas imaxes, un vídeo, un audio, o que sea. Sempre obter o permiso das persoas que iramos utilizar para crear algún personaxe, audio ou imaxe deles. E o que falábamos, non? Potenciar a creatividade e non derivar todo na inteligencia artificial. O que non deberíamos facer, iso, presentar contido como traballo propio, usar imaxes de persoas reais sen o seu consentimento, xerar contido engañoso, discriminatorio ou nocivo ou ignorar os termos de uso das plataformas empregadas. Que aí pecamos todos de sempre darlle a acepto termos e condicións e nunca ler nada, e hai que lelo porque, sobre todo coa inteligencia artificial, hai moitas cousas que non vemos. Entramos en ferramentas concretas, puxen opcións gratuitas e opcións de pago. Teño que dicir que non as probei todas, pero é unha... un par. Para axudar coas ideas de guión ou a estrutura do guión, poderíamos utilizar ChatGPT, Claude ou Gemini, que son ferramentas de texto e linguaxes de largo, non sei como sería a traducción, LLMs. Para imaxe, Nano Banana Pro, que é a que suelo utilizar, Picalabs ou Midjourney. Para vídeo, Seedance 2.0, que actualmente é a máis potente. De feito, esta semana ou anterior entrou no mercado para todo o mundo. Antes saliu fai 1 ou 2 meses, hasta esta semana non estivo presente para xente da pet, digamos. Kling AI, Runway, Luma, Veo3, que é a de Google, Cowen, que é unha china, e Minimax, que tamén é china. Para voces, Liven Labs, VoiceBox ou Heiyen, que sirve para crear avatares. Para música, Suno ou Udio ou Aiba. E para montaxe, aínda que non son inteligencias artificiais, pero utilizan certas ferramentas con inteligencia artificial, CapCut ou DaVinci Resolve. Runway tamén ten unha propia ferramenta para a edición, na que, na súa plataforma podes crear os vídeos e directamente editalos. Vale, falamos agora sobre técnicas. Como dicía antes, os prompts teñen que ser moi específicos, canto máis específicos mellor. Entón, para crear os planos, as escenas, habría que indicar o tipo de plano, se aberto, se cerrado, se plano medio, plano enteiro, plano xeral, o movimento da cámara, se hai un traveling, se hai un dolly, se hai un paneo, a iluminación, se é cálida, se é pola mañán, se é pola noite, se é dentro dun estudio, se é luz natural, e de onde ven esa luz. Un estilo, podémonos basar en estilos de directores ou directores de fotografía que nos gusten. Ademais de xéneros ou certas técnicas focales, digamos, técnicas de fotografía. Para conseguir unha boa consistencia nos personaxes, eu o que suelo utilizar é crear unha primeira imaxe dunha cara e despois pedirlle á inteligencia artificial que me cree desde varios
ángulos de cámara, perfil, picado contra picada, despois o veremos, pero usar esas imaxes como a referencia para ter unha consistencia en todos os vídeos que fagamos. Outra opción, se tes unha boa tarxeta gráfica, sería entrenar un modelo propio para que colla ese estilo que ti queres conseguir. Manter a semilla, o seed, fixa entre as xeracións para conseguir esa mesma imaxe, ou definir os atributos fixos en todos os prompts, ¿no? Pois un señor de 60 anos, con bigote, etcétera, etcétera. Aínda que, dependendo o sea, iso non asegura unha consistencia dos personaxes porque pode facer, o sea, quero dicir, pensamos nunha persona con certas características e non ten por que ser sempre a mesma persona. Logo poño aí ConfiUI, que é un programa, un modelo, bueno, non é un modelo, é un programa de inteligencia artificial que permite utilizar modelos de forma local no ordenador, pero é o que se utiliza de forma profesional, utiliza un modelo de difusión, bueno, un no, o que ti lle queiras poñer, podelo poñer e utilizalo, e utilizaos para crear con caras, con, bueno, o ConfiUI, digamos que a ferramenta de élite, por así dicirlo, ¿no? Coa que podemos conseguir todo o que queiramos. Podemos executar modelos abertos, como ben dicía, e temos un control total sin límite de créditos, como nos podería pasar pagando unha suscripción a algunha ferramenta de algunha multinacional ou nacional. Bueno. O que dicía de consistencia de personaxes, eu pidolle un retrato dun home no seu despacho, créame a primeira imaxe da esquerda, despois pídolle unha escena no mismo, bueno, da mesma persoa no baño, e logo varios planos, varios ángulos de cámara, picado, contrapicado, cenital, plano medio, etcétera, para conseguir ver a ese personaxe desde todos os ángulos. Logo, para seguir creando, para crear escenas con ese personaxe, simplemente lle meto a imaxe cos diferentes ángulos de cámara. Bueno, vamos a ver entón como vamos a intentar crear algo. Xa traio algo preparado, que eran esas imaxes que veíades aí. Teño aquí o meu modelo que creei con Nano Banana en Gemini. Entón, eu abro unha nova conversación, metolle, pois, por exemplo, esta imaxe que xa creei, e vamos a dicirlle... E se marchou... Vale. Entón, por exemplo, para o cortometraxe teño aquí preparado, non? Para facer unha curta dun minuto. O tema que escollín sería un escritor que non consigue acabar o seu guión, entón vamos a intentar facer iso, non? Mediante varios planos, pois un empezando no baño, botándose auga á cara, despois no despacho intentando escribir, pasamos á pantalla do ordenador, un reloxo na parede para marcar o paso do tempo e esa apremia que ten, logo un plano medio del... Sí, perdón.
Aí mírase ben. Vale. Iso, non? Unha historia, nun minuto podemos contar perfectamente unha historia. Sería, pois iso, nun primeiro acto, nunha presentación do personaxe que se mira que está agobiado por algo, miramos que non consigue avanzar no seu proxecto de guión, pasaríamos a un plano medio, o sonalle o móvil, bueno, ou víbralle, logo un plano das mans, outro do reloxo outra vez, o rostro ilumínase, a fiestra entra luz pola fiestra e venlle a inspiración e consigue terminar o seu proxecto. Elixín esta historia porque non quería tampouco facer diálogos e meterme aquí en camisas de 11 varas, pero sí que podemos conseguir ese tic-tac do reloxo, a vibración do móvil, bueno, efectos de sonido, no? E iluminación, que é o que máis nos interesaría, no? Volvendo aquí, pois, por exemplo, podería pedirlle a Gemini, a Nanobanana, entramos, crear imagen, e aquí xa estamos utilizando o Nanobanana, que tamén poderíamos crear un vídeo, aínda que eu recomendo utilizar Flow de Google, que utiliza igual VO3, pero no propio chat de Gemini ten como máis cortado creo que son 3 por día que podes facer. Entón, iríamos a crear, pois, por exemplo, a él no baño, plano medio, picado, con as mans, vou copiar directamente e levaríamolo aquí. Vale. Indicaríamos genera unha imaxe, bueno, imagen de este personaje. Sí, sí. No, eu estou animando unhas fotos de vellas, cambiaba. Sí. Fai todo en galego por defecto, pero cambiaba algunhas cousas. Non, había comandos que non se entendía ben, se me jodeu. Eu dixelle, metete isto en galego e empezou a facer a conversa en galego. A mí contesta en galego, sí, pero para a edición, non se buscamos en galego, pero non controlo nada. De todas formas, Terminar rematados. Por exemplo, se lle poñera coberta dun libro, non termina nunca de ser como perfecto. Sei, hai que barrerar. eu, de todas formas, recomendo poñelo en inglés e podes poñer o texto en galego ou en castelán, entre comillas, e aí ponche o texto ben, pero entende como contexto. Ao final son IAs entrenadas con datos en inglés. Pero, bueno, vámolo a probar en galego. No baño, plano medio. Plano medio, ángulo picado. Mans baixo villa, auga fría, rastro reflectido no espello, iluminación fría, azulada. Aquí temos versión rápida, versión de razón e versión pro. Vamos a utilizar a rápida e tardará sobre 30 segundos en crear a imaxe. Aí vemos, cargando. Tamén unha forma moi boa para xerar os prompts
é utilizar a linguaxe de programación JSON, JSON, que funciona moi ben, é digamos que é un idioma que a máquina entende moito mellor. Vale, pois aquí temos con este personaxe, este plano, medio, dísenlle picado, fíxomo contrapicado, pero aí vemos, bueno, ai Dios, a villa coa auga, vale. Entón, tendo a primeira imaxe, vamos a dicirlle que nos xere outra, mismo prompt, pero coa auga na cara. No baño, plano medio, ángulo en frontal, vamos a poñer o neutro, auga na cara. No rostro. Iluminación azulada. E podemos dicir mantén ese espacio. Por que fago esta imaxe segunda, digamos? Porque cando vayamos a Flow vainos pedir unha imaxe de inicio e outra de final. Rubén, unha pregunta. Nesas fotos que acabas de elaborar, Sí. se ti non souberas e as vises por primeira vez, poderías detectar que están feitas con iso? Hai unha ferramenta que tamén a poño no final, creo que está, que onde está? Aquí. Hive Moderation, que é unha plataforma na que eu podo meter a imaxe e dime se está creada con inteligencia artificial ou non. Nese tipo de plataformas, unha curiosidade, se tú subes unha imaxe que non está creada, subes para comprobalo, despois esa imaxe non pasa a estar na memoria deles. Non o sei. Un pouco facilidade. Claro, Imagino. de lo que afinas, ¿no? Sí. De aceptar. Eu son o primeiro que Aceptar sempre. eu son o primeiro que falla niso, verdad? Claro, que decía ela que, por exemplo, Sí. que interesante estas cosas de aceptar, porque le pregunté cales son esas limitaciones. Todo interesante. Cando metes a lo mellor a ser traballos con inteligencia artificial. Por exemplo, a nivel académico, todo, que legalmente non podes distribuir, subir datos de altas, por decir, ou este tema. E agora mesmo na revista científica xa nos están pedindo, cando somos revisores, que asinemos se usamos inteligencia artificial ou non para facer revisión dos artículos académicos. Aí tamén eu non sei nesta cousa, aí a que está integrada de Google en Gmail, en Drive e tal, que pode ler todos os documentos que tes aí, todos os teus correos, iso non sei moi ben. Todo o que hemos aceptado. Claro, quero dicir, si pode ler un correo que me mandan do que sea, que non quero que teñan eses datos. No momento no que ti estás usando ferramentas especializadas de forma gratuita, Xa aceptaches algo. estás pagando. Entre todos estamos entrenando estas ferramentas, pero xa desde hai moito tempo. Sí. Xa non sei se lembrades aqueles xogos que había en Google de debuxar a mano alzada na pantalla, que era debuxa e un árbol e tal. Xa, neses xogos xa empezamos a nivel social como a entrenar estes modelos de como... Eu preguntei ao propio Fermi, se subes todo para que comprobe se hai IA, pasa a ser algo teu ou algo meu, pois senón non te subo, así, que me dan toda a graza. Dice, por favor, isto
permanece estrictamente confidencial. Claro, Na miña memoria temporal desta conversación. Sí. Pasa que, claro, como mente... Sí, a min pasoume unha vez que sin decirlle nada revisoume os correos e buscou, o sea, non me acordo de que fora algo relacionado co coche, non me acordo que fora do coche. Entón dime, tienes aquí un correo de hace 3 meses de un coche con matrícula que es este el coche del que me estás hablando. E digo, pero eu non che din permiso. Pero claro, en algún momento, en algo que aceptei, dinlle permiso para que lera iso. Pero digo que, a ver, é un pouco, esto non sei se vai soar moi a conspiración de corporación, pero que, o sea, realmente todo o movimento que estamos tendo a nivel de ferramentas, a nivel de comportamento en internet, está a conducirnos a usuario único. É dicir, que aquí é onde Sí. surxe o debate de se o anonimato en internet é bo ou non é bo, que para algunhas cousas é moi bo, para a organización social, para moitísimas cousas, e para outras non tanto, non? Entón, eu creo que estamos nese momento. A ver, eu son un pouco activista dos meus datos na rede. É unha cousa de que eu os entrego facilmente, pero, por exemplo, trato de que os meus fillos non teñan, non sei como se diga galego, huella. Pegada digital. Os meus fillos non hai fotos compartidas, nin en WhatsApp, nin tal, porque considero que non sei que repercusión terá isto no futuro e tal. Iso, pois, digo que xa estamos perdidos. A nosa xeración non temos literacia. Non. Non temos esa consciencia de que usar algo gratuito estamos a pagar no mundo. Só agora que estamos a perceber. Todo o que seja gratuito, o produto é destino. Sí. Mas só agora percebemos isso. Há 10 anos, quando apareceu o Instagram, Hai moito ninguén tempo. pensava. Agora empezamos a percatar o que está pasando. Xa está pasando. Mas já está. Que oye, que a mí, o sea, gustame muchísimo. O sea, ferramentas de inteligencia artificial que entendo que é moi útil para moitísimos procesos e tamén, pero claro, chega un momento no que xa non sabe nin escribir un email. Porque, Hai que lembrar que os creadores de todas estas ferramentas aos seus fillos Non lles deixan. Xa. Porque así lles un baño non lle damos aos fillos. Xa. Xogan na tela. E incluso as nanis que contratan para cuidar dos seus fillos teñen que firmar no contrato conforme non levan smartphone ao traballo. E os coles aos que van as sedes de Montessori e Waldorf, que están ao lado de Silicon Valley, son a quinta esencia de Montessori e Waldorf. É dicir, son sin pantallas absolutamente, porque eles saben que están diseñados para derrotar o que é o desarrollo do córtex prefrontal, que é onde se desarrolla a vontade e a consciencia do eu. É dicir, todo o noso alumnado está tremendamente dañado, pero a nivel neuronal. Que pasa? Isto non se sabe, ni sequer sabe por que tan grave que nos vamos por onde a tallar. A única maneira de tallar é que os nenos non teñan pantallas diante de sí. Pero o problema está en que o usan os maiores ao redor deles. É moi grave, pero iso é un tema que... Perdón, sigue. Non, é un bo debate. Bueno, unha reflexión. Como se chama esta plataforma para identificar o que é un detector de mentiras? Hive Moderation. Nada. Vale, seguindo con isto, vou descargar esta imaxe anterior. Vámonos a Flow. Entón aquí teño subir imaxe, inicio e final. Tarda aí un pouco en subir. Vale. Entón, que queres crear? Podemos dar directamente a Enter que faga a transición entre as dúas. Vamos a probar iso. Vale, pois non me deixa. Tuxe. Entón, dicímoslle que faga unha transición. Crea la acción intermedia
entre las dos imágenes. E daránnos dúas versións. Isto para procesos de profesionalización, para novas cualificaciones. Na miña universidade. Desculpa, ocorreu-me também uma questão que o prompt que tu deste, tu não falas sobre que tipo de pessoa, que tipo de ambiente, não é? E é importante perceber também os paradigmas que a AI propaga. Entendem? Como? Esta imagem Sí. parece que tu disseste tudo, mas Sim. tu não disseste tudo. Não disseste um homem branco daquela idade, naquele ambiente. Pois, sim, certo. Sí, pero Mas normalmente mesmo o que assim, chega son imaxes como sim, hombre blanco. Sí. então também é interessante perceber essas imagens são geradas a partir de quê? E para mostrar quem? O sea, Estadísticas afectadas mundial. Pero o personaxe non o creaches ti xa estaba creado. eu pedinlle un... Entendemos que puñero, non? Sí, sí. O sea, creínos a... na casa pedinlle un home, mediana edad, con bigote, gafas... Que fora blanco, sí que é verdad que... No. Iso está demostrado tamén. Iso entendeuno el, sí. Não, é uma visão ocidentalizada. Esta imagem é uma imagem Netflix, total. De qualquer série feita em Espanha, em Portugal, no México. É uma estética e de iluminação e de pessoa e de personagem que estamos todos a ver a Mas mesma coisa. eso haría dado pola terminal. Se esa terminal estivera en Bangladesh, daría outro resultado. Non sei. Estou segura, isto xa foi tema. Ok. Isto xa foi tema. Aí está sendo entrenada mundialmente e según o terminal dá o que estadísticamente dá por máis aceptado máis correcto. É dicir, aí é tremendamente machista, tremendamente sexista, tremendamente racista, porque esos resultados son os que cando se buscaron, se fixeron pronto en torno a un tema, a resposta máis aceptada, porque é estadística, non é ética, é estadística matemática. É dicir, nin é IA, nin é inteligencia, o sea, non tendemos a personificar algo que é pura matemática. Entonces, no momento que decimos a IA é mala, no, que a IA nin é mala nin é boa, non podemos adxetivarla como se fora un ser vivo. É un número multiplicado por X millones de veces que se fixe un tipo de pregunta que recae nun ser con unha autoridade de resposta máis veces aceptada e aquela que se dá por correcta. Que a mellor é o nazismo, pero da igual, é que a que máis veces se buscou en torno a ese tema e saiu aceptada como correcta. Claro, que máis datos ten. Non ten criterio ético. E aí Non, claro. se falou tamén na segunda feira esta, que, por exemplo, en Europa a inteligencia artificial está sometida a un criterio, uns parámetros éticos, que en cambio de Estados Unidos non. Entonces, cando había estudantes que traballaran aquí coa IA, que de repente saltaron por unha vez, en Erasmus, o que fora, a estudar a Estados Unidos e flipaban por resultados que lle daba aí. Porque era como de repente, non era nadar na piscina, era nadar no medio do Pacífico. E entón era como, ostras, ya pedinlle isto, como, e sempre me daba isto, e o que estaba, e que casi me dan ganas de facer como os tres monos, porque me dá resultados que me dá esta vergonha. Entendes? Entonces, hai un paradigma tamén dentro da inteligencia artificial, os parámetros de código ético que se están implantando aquí en Europa, que se pide de feito que se son máis estrictos, ti mesmo comentaches, pero que Estados Unidos di, no, Ancha Castilla, veña, consumide, para non ser mellor porque estamos entrenando moito máis a nosa inteligencia artificial. Entonces, non realmente, no momento que estamos entrando nunha máquina, estamos entregándonos. Sí. Pero en paños menores. Entonces, todo o que sexa privacidade é un soño, unha ilusión. Non hai. Son ferramentas útiles. No momento que ti te expreses e xa estás a un nivel formativo, que era que todos os amanhã desarrollamos aquí, é dicir, traballo de campo de persona con persona, e xa chegas aos 18, 20, 25 anos, e xa queres ter un produto que tes as ideas moi claras, pero non tes o tempo, e queres xogar con a ferramenta que realmente, entón sí, pero cando estás no proceso de, bueno, no que estamos aquí todos, eu, por exemplo, na miña aula, é a única aula de todo o instituto que todavía non entrou ninguna pantalla. E a que mantén a única pizarra con tiza. A única. E veñen os rapaces e queren manchar, se queren usar patiz, e diste, somos seres vivos e se nos está esquecendo.
Sabes, ti si vexe como... Sí, sí, sí. Pero despois sí que varía, cando chegas á universidade todo o mundo con isto na mano. Sí. Que eu ás veces xa les digo, oye, que pensarán os vosos pais se vos vesen así? Se soubesen que a realidade das aulas universitarias, en 2026, é alguén con ordenador, vendo WhatsApp ou lo que sea, pero comprando roupa, pero non aprendendo. E dice, hai un salto super grande que dice, pues hasta limitar xa, agora, outro día, cando con Ana, tía, non? Dixo, a nova lei este, en Galicia, que xa existe, que só que instalou, que os móviles que non se poden usar, que van con eles. Se agregaron todo no profesorado e estamos en pipa. Claro, que van con eles e demás. Digo, pero claro, non ofrecen máis. Venda a casa. Porque é un pouco... Claro, por exemplo, eu creo que, a ver, imposible, media hora. estou intentando integrar estas ferramentas na miña aula para decir, vale, a miña sensación é que os alumnos, xente adulta, que te ven a contar, xa, cando aceptan que están usando, casi como se estivesen facendo trampas. Entón, a ver, eu permito o uso sempre e cando o uso sexa un proceso, un aprendizaxe, o que di, xa, que me leve a ter un mellor rendimento profesional. Claro, e logo está xustamente, o sea, concordo contigo no punto de que ao final sempre que ataxamos moito, que eu entendo ese medo e estou tamén pouco nese sentido de regular, pero se ataxamos o problema con prohibición, a prohibición sempre xera máis curiosidade que outra cousa, é dicir, no, aquí non entras móviles, o que xera é máis mono, digamos, pero ademais estamos falando de que non teñen atención, non teñen capacidade de aprender, tal, pero é que é un problema real, é dicir, non sei se Pero está... na universidade non é prohibición, é que te podes ir a tua casa se vas a estar atendendo un móvil. Ou a cafetería, ou que sexa, son comportamentos de saber estar. De saber estar, porque eu... Sí, pero digo tamén como enunciamos esos discursos cara, especialmente eu xa non falo de adultos na universidade, senón aos adolescentes. Se les falamos da prohibición, ao final o que faz é poñerlle xusto o que falamos tamén na mañá de horizontalidade, eles queren ver que ti os valoras e valoras a súa capacidade de inteligencia como para comprender, vale, eu sei que tedes móviles, e sei que os traes, é dicir, tamén como enuncias ese diálogo, porque é un momento no que te impós como unha barreira absoluta, non, aquí non traballamos con móviles, creo que o que xera é o efecto contrario. Pois eu estou soñando con inhibidores señal. Vou dar clase ao lado da policía. Para ir non hai seña, ali vou dar clase. Inhibidores de señal, porque unha cosa é dicir, é que digo, é que estas ferramentas van a fazer a batalla. Entón, que levades á universidade? Pois levades, que podemos aportar, eu creo, nós como docentes neste momento? Pois que levamos, por cousa de idade, un cantos libros de vendaxe que limos máis que vos, e as referencias. As referencias. Ti para pedirte que o plano sexa parecido a Kubrick, tes que coñecer a Kubrick, xa non falo o que hoxe puxeron de Kaurismäki, xa non falo eu desas referencias, eu vou ao básico, un Kubrick, un Kurosawa, non pido máis. Sabes, que coñezan esta referencia. Tes que coñecelas. Eso non é espontáneo. Eso é de desenvolver un sentido crítico. Un sentido crítico, a miña experiencia é, vale, imos facer unha idea. Grupos de 4 persoas. E facer unha idea é cada cabeza na súa pantalla. Entón, eu dixe, mira, sinto moito. Boli e papel. O sea, as ideas ten que ser do diálogo. Tendes que estar, non entendo unha sesión de claridade en silencio. Tendes que falar, gritar, rir, crecer as ideas, facer, pelotear. Unha idea contra outra, escoller un camiño, non sei. Entón, a mí parece que o proceso que moi nocivo cando estes procesos están determinando os comportamentos persoais e humanos, e non ao revés, que sean eles domando a inteligencia artificial, senón a inteligencia artificial dicirles o que teñen que facer. Un pouco ese tema de... De todas maneiras, a ver, porque eu vexo que, por exemplo, os adolescentes, sobre todo a maioría, é que xa non se ven nada.
É dicir, mandan audios, nunca chaman por teléfono, o sea, non lles podes chamar por teléfono, que non, o sea, tens que mandarlle un audio e interpretar, o sea, dicir, hai como unha, son barreiras, e ponen unhas barreiras e non hai esa cousa que había antes de, son máis social. Pero eu, como dixen xusto hoxe, eu son unha entusiasta da xente nova, quero dicir, Sí, eu tamén, pero dame moita enerxía, pero tamén moitas veces digo, en que estamos fallándonos? Sí, Eu intento pensarlo así sempre, en que estou fallando eu como docente que non consigo coller a curiosidade desta xente. Que é analóxico, e eles viven no ámbito digital. E analóxico aburre porque vai a outro ritmo moi intenso. Sí, é que... Mas eu acho que podemos imaginar também que talvez há 50 anos atrás pessoas tivessem que colocar estas mesmas questões, por exemplo, com o vídeo, com a televisão. Não sei. Não sei se este avanço se calhar é maior. Mas a televisão é unha pantalla pública, ti estabas con toda a pantalla. Agora cada un ten a súa televisión, leva a televisión a facer pipí, leva a televisión para ir para a cama, leva a televisión para ir no autobús. Non a tiñamos todo o día, porque non había programación televisiva, porque non... Chegará un momento no que realmente nos demos conta, e eu creo fielmente que sí vai a chegar, que estamos como subindo unha montaña, estamos chegando, e empezaremos a deixar, percatándonos, pasando 5 anos ou mellor ou 10, mirando para atrás e dicir, ostras, mira que raro nunha terraza, unha nai consumindo smartphone diante dunha nena. Peor que botarse fume do tabaco a cara. Cando eu era pequena, o meu pai ia sin cinturón no carro e fumando. E eu detrás, hoxe en día xa non é posible eso, porque xa estamos educados. Estamos intentando educar para que ese pico de locura, como se pode estar nunha aula, na que unha profesora madruga como ti para darse clase e ti estás dando coa televisión, a túa televisión na cara. É unha falta de respeto. Debería ter eu dereito como maestra a collerse o smartphone e decirlle ao final da clase te devolvo, por favor, atende ou se non colles o smartphone te das. Por educación. Porque non é que non me está atendendo, que me está dicindo non me interesas un demo e estou aquí. Entonces, é saber estar, que hoxe en día non se sabe estar. Sí, pero aí entramos, E en canto a prohibición, eu creo fielmente que a determinadas idades é imprescindible a prohibición, porque igual que lle prohibiches a un neno non beber alcohol antes que poña contento o neno, sabes que beber alcohol mellor non. Sí, pero é certo, porque nos anos 50, por internet, anuncios de alcohol con nenos. A idade do meu pai, que ten agora decía, Ina Santa María, dale a tu hijo y verás que fuerte se pone, no te toca calladito. Es decir, se foi educando a sociedade e se sabe que agora o alcohol os nenos pequenos non. Igual que isto se sabe que está dañando o índice de suicidios a nivel mundial, está disparado. Hoy, mira, nas plantas de pediatría do hospital de Ourense e de Pontevedra, antes había 2 de traumatoloxía, unha de psicología e pedagogía, vale? E pediatría. Agora hai 2, pero a tempo real, 2 de psiquiatría e unha de traumatoloxía. Os nenos non se montan, non rompen osos, porque non se moven, non xogan, e en cambio hai 2 de psiquiatría. Entón, algo se está facendo mal e hai que espabilar. Entón, a prohibición é imprescindible. Outra cousa é, podes usalo na casa con tua mamá e teu papá? Sí, tua mamá e teu papá non saben máis, pero nas aulas é imprescindible que non entren, porque ti te das o madrugón do século para atender ou para dormir coa tua porta, pero non para usar o smartphone coa tua porta. Pero que entren, pero como ferramentas. Non, ferramentas, mira, ferramentas, carboncillo, todo plastilina, flipan os maiores agora de 16 anos, alucinan coa plastilina na man. É que non saben, e están de recortar, están, profe, podo podemos usar máis plastilina. Terceiro de eso, porque ocupan todo, xa non é increíble. Eu estou agora facendo vestidos inmensos con película. Están alucinando. Profe, podemos quedar unha hora máis? Non, que teño que quitar o instituto. Quero decir que hai un revival. E demos gracias, pero é a base de estar a pé do cañón. E os smartphones se comen a vontade. Eles non son conscientes porque non lle podes dicir un produto que realmente un droguito non vai a reconocer que é droguito. Tú non bebes, non son unha botellita al día. Eles non teñen culpa. No, a cando
esta cousa de non un momento que era como moi proactivos, fomos todos a usar o móvil, a usar o móvil como ferramenta. A mellor non ten que ser un móvil, ten que ser unha cámara de vídeo. Non? Que a normativa nova, que era o que falaba outro día con Paco, al final era... porque eu non era consciente desa normativa, porque estou longe... Claro, estou longe xa do... Tablets sin internet. Estou É o que longe utilizan da... para facer as curtas. E dice, Estou claro, segura de que nos van a facer ben. ferramenta, pero non ten que ser un móvil. Ujú. Tener unha cámara de vídeo, primeiro, porque a posición é diferente. Ujú. A forma de traballar é diferente, o foco, todo é diferente, non? Incluso como te posicionas, é o mismo. O que pasa que creo que le demos moito poder ao móvil por tenerlo moi cómodo, evidentemente. Sí. Pero es simplemente o que hai. Se nos usa tamén, a ver, E ao final creas que evitas ter... Todo de nada. Sí. Sí. Todo un debate inmenso, pero tamén así, recollendo tamén cosas de tensión da maldad. É que non ten nada que ver que ti vayas a un festival, que teñas unha experiencia de cine colectiva, mesmo na casa, que ti vexas unha película en familia, en parella, o que sexa, como experiencia compartida, e que ti estés porque Allado. porque estás Totalmente, como un zombie. Sí. Claro, pero eso requiere un esforzo, pero un esforzo colectivo, das familias, dos profesores, dos centros e de todo o mundo. Eu teño dúas formas de ver pantallas, o sea, nenos pequenos na casa. Sistema parking. Poño 20 minutos de tal, fago unha lavadora, fago non sei que, non sei cuánto. O experiencia colectiva, sentamos todos xuntos, vemos unha película, entendemos o que está ponendo. Que pasa? Cando eu pregunto, sempre patrulla canina. Por que a patrulla canina? Que na miña casa non a viven. De onde ven iso? Xa onde nace ese iso? Vale, pois entón, non, hoxe imos ver catálogo de filmes, animación europea. Sí, pero pues eso, por responder un pouco o que comentabas, por exemplo, da prohibición. Eu, cando saiu agora o de prohibir as redes sociais aos menores, estou super de acordo. Sí. Non é, o sea, quero dicir que eu si me posiciono máis no planteamento que podes ter vos. O que pasa que logo, cousa que se comentou moi superficialmente pola mañá, para mí, falamos de educación formal, de educación non formal, faltan as familias, que é unha cousa que creo que vos dende as aulas, sabedes que moitas veces é problemático, porque non todas as familias son iguais. Entón, tú falas, eu poño de filme aos meus fillos. Genial, que pasa? Que non todas as casas teñen esa capital cultural. Entón, e hai moitos pais que, eu digo, antes, creo que hai tamén un cambio social que non se está sostendo estruturalmente, que antes podía traballar un dos pais, agora a maioría ten que traballar os dous a bastantes horas para pagar un aluguer, para pagar unha vivenda o que sexa, quen coida dos nenos. Porque os pais cada vez, os avós tamén son máis maiores, por lo tanto tampouco poden responder esa labor de cuidados que sí que existía antes. Quen queda cos nenos? Ninguén, porque os nenos están totalmente desprotegidos. No, hai ese, pero tamén hai outro, de comodidade dos pais, porque eu vexo nenos de menos de 2 anos nos chiquitas con móvil, e iso me parece, vamos, que hai unha parte de na vida colle un móvil de pequeno e ademais mira que bonito é o mundo, mira para diante, en vez de estar así, con un ano e pico. Que non é por exculpar totalmente, pero digo tamén que tamén eses pais novos moitas veces é que non son conscientes como vos podedes velo porque o vedes nas aulas de unha maneira moito máis evidente, pero eles igual non saben o que dicías o daño cognitivo que pode ter unha pantalla esas idades. Entón, creo que é iso. Eu non sei como incorporar os pais desa maneira, pero de logo os pais é que se logo eles se di o que dis desa maneira máis primitiva. Na miña aula non entran móviles, vale? Pero é que a tua aula é unha hora de todo o resto do día, entón, que afección pode ter con respecto ao que recibe na casa? Claro, o sea, entendo e eu podo ter a mesma opinión que ti, pero logo non sei que impacto vai ter real. Importante a casa. Moito impacto cando pero un graniño de aire. Sí, por eso, non é algo que non se paga. De todos os sitios hai poder poner reservas a familias. Claro, esa parte parece De todas as maneiras, mira, somos como os pais, porque os pais en horas lectivas nos mandan WhatsApp. Claro, que hai pais que di, sí, o meu neno ten que ir ao móvil a clase. Non, que se totalmente pasado. Porque a mí me pasa o que é mellor decir, chamar os pais, dicir, bueno, vou decir a ver, o sea, Bueno.
Perdón, podemos debatir aquí, podemos pasar toda a tarde. Vale. Joder, son moi boas reflexións. Vamos a ver os resultados. Vale, dende logo non é o que buscamos. As físicas aplican daquela maneira. Vamos a ver a segunda versión. E vemos que as físicas siguen sin aplicar. Así que... Con respecto a qué? Sí, sí. Lóxicamente, sí, claro. E seguirá mellorando. Eu creo que daqui a... Bueno, non sei se vistes o Will Smith comendo espagueti. Vale. Tendes que... Will Smith eating spaghetti is the official benchmark of AI. 2020. Vale, en 2023 estaba así fai 3 anos. 2024 xa mellorou. 2025 xa parece realista. E a día de hoxe... Have you heard of Claim 3.0? I heard it can create multiple scene cuts like this with a single prompt. And it knows when to cut to whoever is talking. But did you know that all this audio was also generated with the same prompt? I guess I didn't, sir. Study harder, kid. Vale. Nestas estamos. Daqui a un ano, moito máis. Quero dicir, ainda onte falando cun amigo dime, bueno, pero que ti miras unha imaxe xerada por inteligencia artificial e sabes que é inteligencia artificial. Sábelo. Entón, sí, mellorou bastante. Vale, vou expoñer de feito outros exemplos que tiña para o final. Isto saliu estas semanas, mira, fai 8 días, vale? Non sei se sabedes que cando poñedes un texto sale Lorem Ipsum, que é un texto para comprobar, non? Fixeron isto con Seedance 2.0, que é o modelo este que comentaba antes, que é o máis potente actualmente, e contan a historia simplemente falando con Lorem Ipsum. Lorem Ipsum dolor citamet.
Xa temos as ferramentas, agora necesitamos os guións. Vale, pois esta é a agilidade que hai co novo modelo este. Claro, cal é o problema disto? Que custa unha de cartos terrible. Sí, pero tamén moi chulo, vale? Sí. Pero isto tampouco vai desplazar, por exemplo, unha animación tradicional. Xa non te digo unha fotograma, a mellor estou pensando nun artículo que ten no Casa Tomé, que pinta con acuarelas, que mestura cousas. Ok, eu vexo isto e digo, pois ben, moi chulo, acabados super close, super realistas, pero outro tamén está moi ben e non vai desaparecer, probablemente como iba. E máis, incluso, parece máis increíble que siga dando xente que fai iso. Non vai desaparecer, pero sempre que temos unha transformación estructural do sector, que desaparecen da carreira. Non, os juniors, os que están aprendendo. Te fixan eses postos de iniciación de aprendizaxe. O traballo junior sí que vai. Claro, ao final, eu que sei, pode haber moito Zara, pero se estás a poder moda o sastre. Xa. Sí. Nese sentido, que sí. Sí. Estou... O sastre mantese. A roupa a medida é un luxo, ao final. É o auténtico luxo, non? Poden vir os alimentos procesados, dentro de pouco será un luxo que ti saiba. Bueno, eu creo que sabe, non? Ter a túa horta. Xa, sí. Agora vas ao mercado a comprar procesado. Sí. E pizza tal, a lo mejor, mala. Na investigación que estamos facendo de creadores en 54 algo que máis se repite é que o que vai marcar a diferencia con estas ferramentas é a xente que ten bagaxe Bagaxe. Anterior e coñecementos anteriores das ferramentas antigas para poder sacar un partido a estas distinto. Son un pouco comentarios que eu estou referindo que estamos medio máis investigando, bueno, as dúas. Estamos investigando aí no sector, non? Pero a transformación sí que é inevitable. O sea, sí que va a haber postos de traballo que non van... Haberá outros. Como ocorrió a última vez, na última gran crise da comunicación no ano 2008. Saímos da facultade, ninguén nos falara dos 5 postos máis demandados dos seguintes 5 anos. Ninguén. Entón, entendo que estamos aí. Beli, por exemplo, falabas de que isto que está moi ben, pero que vai seguir sendo relevante, no? Gravar cunha cámara. No, sí. O sea, pero eu penso, por exemplo, cando empezouse a facer o CGI, deixáronse moitas producións de facer efectos visuais en set. Claro. Bueno, para arranxar isto, vámonos ir a Gemini. Vamos a dicir que nos genere un prompt en JSON, porque probablemente sexa mellor tanto as físicas como o resto. Entón, voulle dicir, genera un prompt en JSON para crear
Secuencia de este personaje echándose el agua a la cara y mirándose en el espejo. Non sei se lee. Genera un prompt en JSON para crear unha secuencia deste personaxe botándose auga a cara e mirándose no espello. Vale? Entón voulle dar outra vez as dúas imaxes. Pero non lle podes dicir non, que non salpique para fora. Sí, porque facía esa cousa, se para. Como negative prompt. Ah, vale, pois como negative prompt. Sí, xa lle indico... porque se non se genera simplemente sin... O sea, se genera o que queres, non o que non queres. Claro. Claro, si lle indicas o prompt negativo ou negative prompt, que no salpique fuera, que la física, las físicas del agua sean... Vale. Que las físicas del agua sigan la física real. Como negative prompt, que fuera. Vale. Que no salpique fuera. Vamos a ponerlo así. Entón, ahora se generará todo o código. Con ese código vamos a irnos outra vez a Flow. Voulle dar o mismo inicial. No. A inicial é esta, final, esta. Vamos a colleros o JSON que nos acaba de crear e vamos a repasalo, porque... Bueno, non sei se aquí se pode ver ben. Vale. Entón, escribe a secuencia, a descripción, un home de mediana idade, con bigote e lentes, está de pé, enfronte a un lavabo. A escena está ben iluminada, con luz natural que entra por unha ventá. O home colle auga coas mans, preparándose para lavar a cara. O enfoque está no seu rostro e nas mans, co lavabo e espello como fondo. A cámara está a nivel dos ollos. Vale? Que non corta el JSON frente al prompt de texto normal? Que entende, o sea, procesa mellor. Non sei cal é a explicación técnica, pero é como se a mí me falas en inglés e vou entender mellor en galego ou en español. No? Entón, a imaxe, esa é a descripción, non? Entón, a imaxe, home de mediana idade, con bigote e lentes, fronte a un lavabo. O home levanta as mans coas copas de auga. Vale, aí xa coas copas de auga, non sei que son copas de auga. Gotas de auga. Bótallas a cara con rapidez e fluidez. A auga golpea o seu rostro, creando salpicaduras realistas que seguen as leis da física. O seu rostro amosa unha expresión de sorpresa e disfrute cos ollos pechados e o sorriso leve. Claro, o sea, eu doulle unha descripción, digamos, vaga e el amplía todo iso. Entón, con isto, vámonos a Flow e vamos a poñer levanta a auga golpea o seu rostro, creando salpicaduras realistas que seguen as leis da física. O seu rostro amosa unha expresión de sorpresa e disfrute cos ollos pechados e o sorriso. Vale, vamos a dar isto e vamos a ver que nos fai. Aquí, non o expliquei antes, aquí podemos poñer se queremos que nos cree unha imaxe ou queremos que nos cree, bueno, unha imaxe e podemos escoller o modelo, se Nano Banana Pro ou Nano Banana 2, eu utilizo o 2 porque é máis actual. En vídeo podemos escoller se queremos en formato vertical ou en formato horizontal, cantas versións queremos do mismo vídeo, 2, 3, 4,
vamos a poñerlle 2, e que modelo queremos utilizar. Si, veo 3.1 Lite, que é como de baixo custe, digamos, para os créditos que non son créditos, son tokens que utiliza para crear a imaxe. Fast, que utiliza uns pouco máis que Lite, e Quality. Vamos a poñerlle en Quality. E aquí podemos incluir máis ingredientes como pois, o sea, de meterlle máis imaxes ou o que queiramos. Vamos a deixalo así. Entón, agora xenerará as outras dúas. Vou seguir explicando mentre xenera aí. Vale, isto xa o vimos antes. Simulacións e reconstruccións, pois, por exemplo, en ciencias, non? Crea moi ben, bueno, neste caso específico non, pero as físicas, se lle das os prompts ben, genera boas físicas e podes ver como se comporta un fluido en certos ambientes. Crear isto, non sei cuán bo sería, pero crear un avatar de inteligencia artificial do profesor e poñer na aula virtual a explicar certos conceptos, por exemplo. Iso teño visto en academias privadas que o utilizan moito en cursos online, que para non estar o tipo a ler aí todo, pon un avatar, entón dalle as cousas e aí che vai contando o avatar de inteligencia artificial. Non é o máis non é o mellor para manter o interese do alumno, a verdade, polo menos eu como alumno prefiro unha persona que un avatar, pero é unha forma de utilizar isto. É un uso que se lle dá, vaya. Que son creación de bots para explicar o valor público dos medios de comunicación, pois unha das derivas que fixemos, o sea, Isaac está acompañando a un bot de asistencia creativa. Entón, está reprogramado en un motor local, un motor de, non sei, fixémolo con Llama, con ChatGPT e tal, bueno, con varios motores, pero está reprogramado para que nunca o alumno teña a resposta creativa ao libro, no eido de publicidade. O que sí que fai é fai preguntas, analiza a túa idea dende un punto de vista así un pouco máis crítico, pero está como segmentado e bloqueado para que nunca vea unha resposta e que sea un consistente para o proceso creativo, página en blanco e todo eso. Hostia, que bo, sí, señor. Estamos traballando neso, para que sexa unha ferramenta, pero non sexa unha solución. Para traballar, eu sempre uso o proceso. Haxa un proceso de traballo. No, totalmente. Que bueno. Eu, con isto da inteligencia artificial, por exemplo, para facer o vídeo este de Lorem Ipsum, imagínome a de horas que tiveron que botar facendo e recreando e iterando outra vez, iterar, para que non o saiba, volver a poñer as cousas de outra forma, non? A que acabamos de facer con isto. A de horas que tiveron que botar aí para conseguir eses resultados, vamos. O sea, bueno, vamos a ver que nos fixo aquí. Ai, Dios. Vale. Vamos a ver como podemos solucionar isto. Cando estamos neste punto, eu chego ata aquí, bloqueo moito antes. É mellor volver a empezar ou seguir coa semente, como... Pois non o sei.
a verdad. Que vai levar tempo, está claro. Non sei. Vos que dices, volveremos a empezar? Está entra en bucle. Eu, a verdade, a facer imaxes a veces con Ana Banana en Gemini, a veces, por exemplo, botolle unhas fotos miñas, non? E digolle, bueno, faime tal, fai a veces burradas, reintento, e quedas en un mismo plano ou nunha mesma idea e teño que abrir outra conversa e volver a empezar de cero. Iso sí que é verdad. Vamos a intentalo con... Quizás o problema pode ser esta imaxe na que está a auga dándolle na cara. E que non molla as súas gafas. E que non molle as súas gafas. Porque logo cae auga as súas gafas e impoluto. Entre outras cousas. Neste dis. Sí, cando se aplica, as gafas se quedan así. Bueno, que directamente Xa. Tienen espera que lles aplicas. Iso é verdad, iso é verdad. Iso é verdad. Bueno. Sí, básicamente. Vale. Pero que se parece moitísimo a todo. Que non me lembro o seu nome, estou non me lembrar. O protagonista de Los que se quedan, creo, ¿no? Son los que se quedan encerrados todos solidados en un colegio. Como? Sí. Ese, ¿no? Sí. É claro, ese. Ah, que sí? Sí. Sí. Aquí a ter, mira. De feito, eu pensei ao principio que utilizaros como referente. Bueno, aquí está moi caro, pero hai outros. No, espera, máis sobre, espera. É que se parece un montón. O sea, digo ao personaxe, o actor, desculpa. No, pues llamar, espera, porque pensé que estaba na película de las invasiones bárbaras e non está. Por iso dicía ao principio que non son un experto. Bueno, ao final vemos que, aínda que ten posibilidades, pode entrar en bucle e... Eu creo que neste punto non é ser un experto, é ter curiosidade Sí, e cacharrear. sí. É que sobre todo iso, o sea, botarlle horas, intentar, reintentar, ver en que falla e volver facer. Sí, Peña, hoxe, por exemplo, usando a túa ponencia un mapa de ferramentas moito máis amplo de todas as entrevistas que estou facendo. Vamos. Entón, creo que sí que é interesante ver... Espera, creo que teño por aquí... Bueno, teño aquí esta imaxe que tiña feita xa. E igual podo utilizar esta como para avanzar un pouco no guión. Vamos a darlle esta mesma imaxe, vamos a dicir que faga o mismo sin gafas. Vamos a ir a Flow para que faga ese de quitar as gafas, mirase no espello. Vale. Vou abrir unha nova conversa. Pero é moi curioso isto, non? Sí. Que cando estás fixo no ordenador, pues va, pero cando encima... Xa o sei. Se están vendo todos os casos que se van cando se ten que facer aquí. Síntome moi lento, sinto. Porque hai que comentar e tal, entón non é o mesmo que ti só no ordenador e pa diante, pa atrás. Tal cual. Eu pensaba que iba a salir mellor isto. No, pero que a vida real É así, sí. Os fallos para conocer os errores. A ver, es que esto está mal, y no sé qué, pero ten moito te decía, y
saibas que os escribín a man. Veixo a veces errores tipográficos adrede para que a xente saiba que os escribín a man. Hostia, eso é bom, Claro, que se non, moitas veces, vamos, Xa. os traballos que recibimos, que a mí que os traballos estén pasan por ChatGPT, pois vale. Pero que na exposición en clase teña que escoitar un texto. Entón, foi que Eso non está permitido, non debería estar permitido. Claro, non, eu a última vez... A maneira de evaluar ten que cambiar. Sí, O xa sea, sei o que... Claro, agora contame nas túas palabras por que defendes esta idea. No, calquera. Por exemplo, levo anos eso, evaluando polo que fan en tempo real na clase. Porque se lle mando para casa que traen, non sei. A primeira deu un error. Díxome, me encantaría ayudarte con eso, pero no puedo ver la imagen que compartiste. Ahí está, no lo sé. ¿Qué? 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 No lo sé. Eliminou o sesgo de xénero. Falou antes... Eliminou o sesgo de xénero, de raza, de idade, de todo. Vale, isto nunca me pasara, cabe dicilo, vale? Pero bueno, que vídeo, a ver, el vídeo é como moito máis complicado, ás veces. Pero bueno, eu outro día estaba con unha foto que é unha chorrada, porque era para enviarle unha tontería a un colega, e dice, non, cambia a tipografía para algo escrito, con todo en mayúscula, como de neno pequeno que apenas sabe escribir, con esta falta de ortografía, con tal... Era incapaz, era todo el rato con una letra casi perfecta. Y decía, no, con esto, con tal. Pero bueno, es como de divertidas veces. Vale, cando pasa isto, digolle que genera un prompt para quitarlle as gafas sin que... o sea, voulle dar a mesma imagen, voulle dicir, define esta imagen. Tamén, moitas veces, pode pasar que si lle pides unha descripción desa imaxe, despois, bueno, que dicía antes, ¿no? Para manter a consistencia. Entón, voulle pedir un JSON desta imaxe. Sí. Sí. Eso é o que... eso é o prompt de Entiendo perfectamente que me pides el prompt para generar la imagen. El prompt es la descripción detallada, ¿vale? Para poder darte el prompt, necesito primero analizar la imagen, ¿vale? Bien. ¿Podrías, por favor, volver a subir la imagen? ¿Algún error está me dando esta imagen? Pero non sei cal. Vou facer un truquito que watermark, quitarlle a marca de auga. Quitarlle a marca de auga de Gemini para que mire a imaxe limpia, digamos. No, este non. Este. É tedioso, ¿eh? Non. Voy a subir a mesma imaxe. Crea la descripción de esta imagen en JSON. Esto sí que crea una gran brecha generacional, porque si ellos trabajan con esto en casa todo y no en clase de estudio. Bueno, é unha forma diferente que falar dunha máquina, non? A mí, claro, non sei que problema hai con isto. Pero si parece escribe lo que ven ahí. Sí, a verdad. De ¿Qué? estas ferramentas que Está pasando, Algo está pasando, non sei que. eu creo que está lendo como, non, esta é moi parecida a outra, pero unha persona máis maior, a primeira. Xa sacou do baño.
Fíxome dúas. Fíxome un monitor de ordenador, unha pantalla de ordenador co código. Escoitou que lle vimos parecido cun famoso. Vale. Unha pregunta, por que Gemini e non ChatGPT ou No, o sea, simplemente porque é a que estaba usando. Podemos probar. que usas ti? Sí. Vale. Pero podemos probar con ChatGPT, por supuesto. No, pregunto de... Porque... No, o sea, sin máis, porque... Vale, voulle dar a imaxe, voulle dicir que me faga a descripción. Redacta. De esta imagen en JSON. Vale. Efectivamente, un hombre de mediana edad se observa en el espejo de un baño, corto, con calvicie, lleva bigote y gafas, torso desnudo. Vale. Ahora, dame un JSON o redacta, mejor que dame. Os verbos son importantes. Un JSON para crear al mismo personaje. Hai unha investigación científica, non ali, pero sí que se falou dela en varios cursos de IAS que fun, que se agregas un pouco de drama a petición, funciona mellor, non sei por qué. Non lin, o sea, isto, o sea, é un paper científico. De meterlle estrés a máquina. Non, meterlle, se non me das este resultado... pasarame algo. Vanme botar do traballo. Non encontro a base científica de eso, pero tampouco entendo nada de programación. Claro. Pero hai un paper sobre ese tema. O drama... Vale. Un hombre se observa en el espejo del baño, inclinado hacia adelante, con las manos apoyadas en el lavabo, edad aproximada 40-50, corto, con calvicie, bigote, gafas, false, vale, aquí mete un negative prompt, de pie frente al espejo, inclinado ligeramente, vale. Vamos a probar isto en... Bueno, incluso aquí co mismo, voy a dar isto con este prompt. Y que me genere, crea una imagen. Fai tempo que non probo a de ChatGPT, a verdad. Bueno, pois sabedes que isto é intentar, esperar. Mentras crea isto, podemos seguir coa presentación. Vale, en Galicia, na Coruña, temos a Axencia Española de Supervisión da IA, que é a ESIA, que bueno, son un pouco os que promoven normas para regular a inteligencia artificial en España. Logo, se queredes seguir formándovos, hai cursos do Instituto de Radio e Televisión Española. En concreto, hai un curso de 150 horas sobre... Sí, haces tú, a CRTV, ¿no? Sí, teñen moitos cursos sobre sonido, sobre producción, sobre moitas cousas, pero teñen un sobre inteligencia artificial. Eu teño que dicir que non o fixen, teño un par de amigos que sí, e din que está moi ben.
Así que, bueno, se queredes formarvos, son subvencionados, bueno, penso que está moi ben. Logo, o que falábamos antes de que a velocidade coa que se move isto, tamén falábamos, fai un ano, comparamos a calidade de imaxe coa de fai un ano e sigue sendo, hai un gran avance, pero sabemos que ao final a velocidade para traballar e tal tampouco é tan, quero dicir, sigue habendo errores, sigue que lle falta moito, isto é o principio aínda, levamos 3 anos con ChatGPT ou 4, de aquí a 10 anos estaremos noutro mundo. E logo tamén quería recalcar que hai festivais de cine explícitamente para cortos, cortos, anuncios, están por aquí as categorías. Este de Runway, que é unha das empresas que ten un produto, ¿no?, de xeración de vídeo, que temos para cine, novos medios, videoxogos, diseño, publicidade e moda, ¿no? Entón fan concursos para crear vídeos coa súa inteligencia artificial. Fai uns anos, isto empezou no 2022. Ao principio eu mirara no 2023 e eran coa súa. Agora non sei se o abriron e podes utilizar outras inteligencias artificiales. Pero, por exemplo, os premios que che dan, por exemplo, aquí, mira, 1 millón de créditos para a súa inteligencia artificial, para que poidas crear. Entón, sí que dan premios en efectivo, pero tamén dan créditos para que poidas seguir experimentando coas súas ferramentas. Pareceume, eu cando vin por primeira vez, pareceume fascinante e vais os gañadores desde 2022 a 2026 como melloraron a calidade dos vídeos. Teñen en YouTube, podémolo ver se queredes. Sí. Runway, este de cando é? Fai un ano. Como? A verdade é que non sei que precios teñen agora mismo. Cal? O VO3? Sí. Prices... Pois mira, tes desde 12 dólares ao mes, que son 625 créditos ao mes, que non creo que che dá para moito, a verdade. 25 segundos de xeración de vídeo. Claro. En Pro, 28 dólares ao mes, tes 90 segundos e a partir de aquí, ilimitado. Ilimitado de vídeo, porque ás veces é como ilimitado. Ilimitado... Sí, Unlimited Video Generations. Por exemplo... No, mira. 2.250 créditos. Claro. Porque ao final estes...
Aquí di que podes probar os modelos, pero que facer, nada. Claro, que hai moitas outras páxinas, tipo DeepL, Sí. cousas así que ofertan IA e demais. Chega un punto que é limitado a as traduccións e demais. De feito, se entramos na página deles, podemos ver... Aí está. Os vídeos antigos de fai 3-4 anos. Non, Rubén, unha reflexión que sí que xa casi desapareceu de traducción. Hai editor de texto, pero non traductor. A miña irmá é traductora e intérprete Sí, claro. e ten traballo de modo reducido o único que ten, porque tiña que tela bastante... Agora son editores. Sí. Edición de texto. Non, eu ás veces sí que nos preguntan, este texto De feito, está traducido por IA ou... miña irmá... O Ministerio o que fai é que lle devolve os textos que ela antes traducía hai anos, non sei se agora que lle dan para a revisión. Sí. É dicir, a parte humana da literatura... Sí, porque hai moitos contextos... Sempre unha persona que xa leva lido moito, que coñece... Pero bueno, vai mellorando muitísimo. Sí. Miña irmá tamén fixo traducción e interpretación e aínda fai 2 anos sí que a contrataban para algunha película e tal, para facer subtítulos e as traduccións e tal. Agora xa... Eu ainda contrato. Pero para discursos políticos e demais se sigue... Sí. Pero iso é, o sea, iso son intérpretes máis que traductores, claro. Por exemplo, ela antes traducía todo. Sí. Traductora, intérprete se queda solo coa parte de... Ela fai a revisión do que son os discursos. Que siguen máis caros. Eso sí, subiu o precio por palabra porque hai menos... Xa. Mira, podemos ver... Este, por exemplo, creo que era... Vale. Así estábamos fai 3 anos. Not too long ago, Runway pushed the boundaries of generative AI with Gen 1, a video-to-video model that allows you to use words and images to generate new videos out of existing ones. In the weeks since launching, the model has constantly gotten better. Better temporal consistency, better fidelity, better results. And as more and more people gained access, we unlocked entirely new use cases and displays of creativity. And today, we're excited to announce our biggest unlock yet. Text to video with Gen 2. Now you can generate a video with nothing but words. No driving video, no input image. Gen 2 represents yet another major research milestone and another monumental step forward for generative AI. With Gen 2, anyone, anywhere can suddenly realize entire worlds, animations, stories, anything you can imagine. Gen 2. Iso era o mellor que había en 2023. Como se anuncian eles. Bueno, claro, o sea, pero era un modelo máis potente que tiña Runway nese momento. Ahora, si nos vamos aos actuales, claro, é o que vimos antes. Todos son de pago, sí. O sea, si queres utilizar todo, ao final son todos... Pero, claro, podes utilizar modelos de forma local no teu ordenador, pero precisas ter un ordenador potente. Sí. Ao final, por un lado ou por outro, tes que pagar. Iso é verdade. Como? Porque digo que estes vídeos velos agora increíble, ¿no? Pero tamén ao ollo como reducir a calidad de vídeo. Somos capaces de ver
Preguntaba se aí saía, por exemplo, a Plus Sí, neste anuncio. tamén hai un de Jason ou para mellor resultados, se aí ya la Sí, o sea, ao final o que dicía antes de poñerlle os tipos de plano e tal, iso aplica a todas, o sea, a todos os modelos. Iso independentemente do modelo. E o JSON si funciona con todos. Vale. No, ¿dónde estaba? Ah, en ChatGPT, vale. Bueno, ChatGPT creounos a imaxe bastante ben, eh? Sí. A ver, tiñamos esta. Vounas descargar. Bueno, esta xa teño descargada. Vou descargar esta. E... aquí, vale. Quitoulle a persianilla, a valenciana. Sí, quitoulle a luz. As gafas de relax. Sí. Pero dejó la mirada del ojo. Sí. No, porque eso é como algo de gafas. E se vos fixades aí nas cellas, o sea, na parte dereita, nas cellas, aquí, esta parte quitou unha... Ai. No reflexo No. Como que lle puso máis aquí isto. Sí, está con máis... Como que lle fixo aí un... Un vacío de bolsa. Sí. Pero bueno, polo menos o resto da imaxe mantívola bastante ben. Sí. Sí. Opa. Moi interesante. Porque os pelos setentero con esos farolillos aí, con cristal laranxa e tal, eso é un pouco imposible. Sí. Vale. Vendo que isto está complicado, xeneraría primeiro un... Tamén funciona moi ben Cloud para xerar o código. Eu probo con distintas que si un... Porque, por exemplo, Cloud a mí vaime moi ben para código, non? E para... Bueno, en xeral para todo. Pero... por exemplo, o Gemini, o Nano Banana, que hoxe non quere ir, pero seguro que outros días funciona perfectamente. De feito, por exemplo, non sei se o teño por aquí. Vale, non o teño aquí. Pero bueno, aínda antes de onde estiveme a facer, eu fagome sesións de fotos, en vez de irme a un estudio a facerme sesións, coño, e póñome con Nano Banana. Vale. ¿Cómo? Probablemente. Pero... Bueno, eles que sabrán si é unha... Vale, voulle poñer a imaxe. Para crear un vídeo con VO3.1 en Flow de Google, en el que el personaje abra el grifo
y se eche agua a la cara, manteniendo la cámara en la misma posición y vamos a ver qué nos devuelve esto. Vale. Aquí vedes que o pon en inglés. A mí me parece tan intuitivo, como estos. O, pero o que estou usando eu é... Sí, pero digo que dices lo pasas del VO3, ¿no? A mí no me parece tan intuitivo trabajar por nodos y cosas así, ya no es... Como por nodos. Que vas enlazando... Pero ti falas de, por exemplo, aquí en FreePic, bueno, FreePic é unha empresa española de Málaga que teñen, é como Higgsfield, non sei se tamén coñecedes. Ahora mismo están utilizando os profesionais ou Higgsfield ou FreePic, vale? Os dous teñen plans de pago bastante caros, non sei se están en máis de 100 euros o plan. De feito, aquí podemos ver o pricing en anual, o sea, en mensual, perdón, empeza, bueno, desde $15, pero con $15 podes facer 2 vídeos, 4 imaxes, nin sequera tes o nano banana, bueno, cando queres coller o potencial a partir de $129 o mes, que son como uns 100 euros o mes. Sí, teo que falabas dos nodos e tal, por exemplo, en Spaces de FreePic sí que podes, que bueno, é como traballar con DaVinci Resolve que traballas en nodos. Son formas de traballar máis, ao final, tamén, sí, claro, isto é o que utilizan... É o que están utilizando, por exemplo, para crear influencers con inteligencia artificial para venderlle a marcas. Hai marcas, por exemplo, Ralph Lauren, Nike, tal, xa sacaron campañas de publicidade con influencers xerados totalmente por inteligencia artificial. Claro. Siguen facendo ou non? Porque un día, bueno, un mes, que saían como todo el rato os informativos de mira, o Avatar... Non, siguen facendo, sí. É que eu non teño redes. Amigo. Non, pois sí que o fan, sí. O sea, non sei a última campaña que sacaron, pero aínda un día destes mirei unha empresa de, non sei se son de Madrid ou Barcelona, 2 chavales que se dedican a iso. Pagan os plans máis pros deste de, pois non sei, aquí canto sería, 140, bueno, ou por $200 o mes, collen e fan unha campaña para unha marca de roupa que, claro, estarán ben pagadas. Bueno, digo unha marca de roupa por dicir algo. Entón, o FreePic sí que che permite manexar os nodos, no? Entón, tes para crear imaxes, para crear vídeos, tamén podes crear o audio, etcétera. De feito, creo que teño aquí un vídeo dunha clase duns chavales que son estes que se dedican a iso. Entón vendes aquí, crean os avatares coa inteligencia artificial aí en Spaces de FreePic. Entón aí metenlle a roupa e tal e cual, e pois teñen aí en que si nun sofá, que si de compras, que si no que queiras, en verdad. Pero bueno, isto sí que funciona moi ben, pero é máis, o sea, para que, eu creo que para alguén que está empezando, non, o que está empezando, ou bueno, para unha persona usuario promedio, non creo que os nodos, meterse en nodos,
sea en calquer programa que sea, é un pouco complicarse a vida. Vale, isto xa está, Flow. Vamos meterlle o JSON que nos fixo Cloud e vamos a ver que nos fai aquí. Vale, aquí falaba dos concursos e tamén para a xente que se pode permitir un ordenador potente utilizar ConfigUI e ter os seus propios modelos, hai un como se chama? Dios. Half-Page, no. No, unha boa gráfica. De 16 gigas de VRAM para arriba. Sí. No, a ver, non sei se con 8 gigas de VRAM, pero aínda así unha gráfica desas necesitas potencia bruta. Sí. O sea, este ordenador, por exemplo, ten creo que 4 gigas, nin de broma me faría esas cousas. Por iso os xeradores que utilizo en navegador. Vale, a ver, Flow. Esta petición podría infringir nuestras políticas sobre la generación de contenido sexual. Vale. Y sin embargo aquí sí que mo fixo. Ah, bueno. O que pasa que a cara xa non. Sí. Aquí mantén as rayas. Pero bueno. Temos o noso primeiro plano. No, aquí, o sea, porque lle pusen eu en vertical, pero aquí podelo poñer en no que ti queiras. Aquí. Podes poñerlo en 16:9 ou en 9:16. Vale, temos o noso primeiro plano. Genial. Vale, vamos a descargar isto en 1080. Vale, tiña por aquí o primeiro plano eran unhas mans, pero vamos a xa que temos este plano, vamos a aproveitalo e vamos que entre a súa habitación, non? E se prepare para escribir o guión. Creo que se me bota o tempo enriba, igual nos dá para facer outro plano. Xa que estou con ChatGPT, vou seguir con ChatGPT. Sí, sí. Vale, vamos a pedirle genera una imagen del mismo personaje entrando en su habitación o en su despacho. Pero terás que explicar moito máis, non? De como é o despacho, en el que no, sí. Creo que teño por aquí, no, teño en Drive. Teño aquí, ¿dónde está? Tes unha imaxe de referencia. Efectivamente. Vale. Efectivamente. Aquí está. Pero, claro, ahora xa non é o mismo. Entonces, vamos a volver a definirlle que o... ¿dónde está? Pero non é que non pregunto, a lo mellor, por unha referencia de espacio, a persona se xa tes. Sí. Digo, non sei. De feito, no, teño a... A lo mellor tes dos puntos de partida. Claro, aquí teño... Sí, doulle bastante. No.
no, Jalloso. Ilegal, por cierto, no lo hagáis. No. Vale, non sei onde teño a referencia do... Vale, aquí está. Teño esta imaxe que é un modelo 3D no que teño a él. Teño o seu escritorio. Teño os muebles, teño como se ve a habitación desde arriba, etcétera, etcétera. Entón, voulle dar esta imaxe. Parecen instruccións de Lego ou de Playmobil, con os colores. Entrando en su despacho. De hecho, vamos a pedirle, venga, xa que temos a vista desde arriba, plano cenital. Plano cenital general, en base a la vista de la referencia que te adjunto. Vamos a meterle a foto esta. E con fotos se entende a iluminación tamén? Pero tens que dicirle que a referencia é esa ou xa el interpreta. ¿Cómo? Non, como se vas entrando en su despacho. Plano cenital general en base a la vista referencia que te adjunto del plano cenital. Y una conferencia en directo, por favor, tengo que tener unos registrados. Ya. Vale. O del set, mejor dicho. Vale. Vamos a ver qué fue. Pero, genera un vídeo? Genera unha imagen e despois en Flow vamos a... Vale, exacto. Pero aí non lle destes antes a primeira e a última, No, na última que fixen, na que saliu ben, simplemente lle din esta. E puxenlle o prompt en JSON que me deu Claude en base a... Sí, abre el grifo, se echa agua en la cara manteniendo la cámara en la misma posición. Entón, foi a que me fixo... E aínda que me cambiou a cara, polo menos conseguín facer a acción, vaya. ¿Dónde estamos? ChatGPT. Creando o boceto. Bueno. Vale. Uepa. Bueno, témolo aquí entrando. Vale. Ahora vamos a coller esta imaxe, vámonos a ir a Flow, vamos a meter neste mismo proxecto, si quiere ir. Vamos a subir a imaxe. En Cloud vamos a pedir que nos faga o JSON para esta imaxe. Redacta el JSON para que... no, como yo dije antes, para crear un vídeo, voy a copiar directamente este. Para crear un vídeo con Veo 3.1 en Flow de Google en el que el personaje entre en su despacho y se siente en su silla
manteniendo la cámara en el mismo sitio. En la misma posición. Plano cenital. Vale. Bueno, vemos, ¿no? Que pon o modelo veo 3.1, o texto vista de páxaro. Sí, claro, porque lle dicen eu o modelo que uso, claro. O sea, se fuera para calquera outro modelo, pois 1080 en 16:9, 24 FPS por segundo. O sea, bueno, frames por segundo, vale. Vamos a copiar isto, vámonos irnos a Flow, vamos ya a copiar isto. E aquí en 16:9 vamos a cambiar a 9:16. Vale. Porque xa o tiña... O sea, antes este xa o fixen en vertical. Entón, para que manteña... Vamos a ver. Bueno. Bueno, vou vos falando de outra ferramenta mentres. Suno AI é un programa, unha plataforma na que podedes crear as vosas propias cancións. Ten 50 créditos gratuitos que se renovan diariamente. Cada canción consume 10 créditos, o sea que che dá para 5 intentos cada día. Tamén ten truco. Claro, ten truco que podes facelo con varias contas distintas. No, 50 créditos, 5 intentos de canción. E digo intentos porque a veces non sale como esperas, non? Entón, vaste a Create. Pois, por exemplo, bueno, teño por aquí... Vamos a poñerlle unha música... Podes poñerlle un audio teu, podes poñerlle as letras que queiras e, de feito, eu teño musicado algún poema de Rosalía de Castro a facer en competencia a Mancio. E aquí, pois, veñen as traballadoras do textil que están en folga e veñen cunha canción feita con IA. Non sei que decía, porque iban berrando, entón non se escoitaba ben a canción, pero era curioso cando menos. Eu non sei se teño por aquí... Bueno, non hai nesta conta, porque teño varias, pero noutro sitio, de feito, igual en YouTube, teño por aquí musicado varias cancións. Por exemplo, de Os Ríos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós viscados nos ollos, nos
Bueno, versións. Teño outra mellor dúo, que son un home e unha muller. Sí, porque podes poñerlle cantas persoas, si queres coros, si queres... Adiós montes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde eu criei, mortiña que quero tanto. Pero bueno, entón, con Suno podedes facer a música que irades. Por exemplo, vamos facer robótico. Sí. O tono. Sí. O sea, ti podes poñer aquí, por exemplo, o tipo de voz. Sí. Que es una profesión que sí que está en la cuerda floja. Locutores de publicidad, sobre todo. Aí entramos en Eleven Labs, que entón aquí temos aquí voces para dar e tomar. Si pagas podes utilizar incluso voces de famosos. Podemos poñer a Morgan Freeman, por exemplo. Creo que Morgan Freeman era un dos que lle vendeu, porque, o sea, fan contratos e vendenlle os dereitos. Snoop Dogg fixo para cancións e tal, vendeu a súa voz. E, bueno, hai actores que tamén para... Sí. E tamén a súa voz, claro. Que hai que fan o contrario, non? Que deixan escrito que non poden ir a... Sí. Por exemplo, non sei, fai un ano ou 2 anos utilizaron nun anuncio, non me acordo de que marca, en España, para revivir a Lola Flores. E iso, imagino que foi a familia que tivo que firmar. Sí. Hai empresas que se dedican a iso. Hai empresas que se dedican a iso, a facer grabacións de teus pais ou tal. Cando morren, créanche un doble artificial. Sí. A min iso dame medo. Ahora que morreu, non me acuerdo, non? Fixeron como moitos vídeos do cielo, como as estrellas. Cando morreu o Papa. Tamén. Sí, o do Papa tamén. É que... O que aporta, non? Acabamos de hacer una obra colectiva, en marco de proyectos de investigación, y ha habido un capítulo sobre IA e infancias, lo que se está haciendo o lo que pretende hacer Mattel, a un poquito de miedo, y también ya yo no abro ya estos melones porque ya si no la tarde la echamos, pero sobre lo que se está implementando de IA para mayores. Y estuve haciendo unas pruebas con este software y da pavo. Y es como, ¿no tienes tiempo para llamar a tus mayores? No te preocupes, contrata nuestro servicio. Uf. Bueno, saleu ahora, por exemplo, non, efectivamente, que está xenerando un clon del para que se conecte a reunións. O clon. Sí, bueno, o que falaba antes dos avatares. Ti podes crear un avatar. O sea, un avatar é un clon digital teu. Está como escaneando todo para que teña a súa forma de falar, as súas pausas, as súas expresións. Black Mirror. Sí, perdón. Vale. Esta imaxe, este é o vídeo. Os movimientos son un pouco de Sims, non? Sí. Saca a cadeira de... Está xe boicoteando hoxe. Sí, a verdad que sí. Isto... Dios. A ver cómo es el proceso, cómo
Vale, queredes facer unha canción? Ou un pouco de música? Vale, aquí podemos poñer, bueno, todo o que iramos en verdad, pero en estudio, no, estudio de pago. No. En simple, vale, eu estaba en advance. Advance, pois tes aquí para poñer a letra, para poñer o estilo que queres, podes poñer, pois, que si sesa un home, que si sesa muller, que si letra hasta xa pode escribir aí a se queres, non o recomendo. Ou bueno, non, haberá de todo, claro. Eu, non sei, para facer algo con letra, pois mellor escribila un, non? Entón, pois podemos facer un... Que vos apetece escuitar? Ideas. Clásica, moderna... Vale. De feito, aquí non sei se podo poñer os prompts negativos. Pero non se poñen donde se escribe directamente, de antes puxestes ou hai unha parte específica do que poñemos. Vamos a intentalo. Mira, música clásica, instrumentos de corda, música clásica e instrumentos de corda. Negative prompt. No, trumpets. Bueno, non ten moito sentido aquí meter un negative prompt, a verdad, pero... Eu, por exemplo, fai uns días estiven a probar a crear música de estilo dos Balcáns, non? No, isto creei cun prompt de Balkan Music e creoume esto. Que claro, aquí sí que non podes saber se é un instrumento que alguén está tocando ou se foi sin autoría. E iso escribindo simplemente música dos Balcáns. Sí, está chulo. Sí, sí. Sí. Creo que se podía facer, pero os efectos de sonidos... De feito, eu para efectos de son utilizo freesound.org, que tendes aquí, pois, en xeral, o sea, todo o que queirades de tal. E tamén vai sonar a tal, pero eu utilizo moito a librería de audio de YouTube, porque aí podes filtrar que non teña dereitos, o sea, que se pode usar de forma comercial, e aí podes sacar efectos de son e músicas e todo. Bueno, xa nos creo aquí música clásica con cuerdas. Tu perfil de perfil.
Entón, bueno, inventa el a letra, Inventa unha letra ou é pois decir, se clase neste mes mal, non? Música clásica non pensas. No, a verdad que no, a verdad que no. Sí. Vale, esa era unha, fai 4 versións, dúas co último modelo, que é o 5.5, que é de pago, solo che dá un minuto de escuita, e despois fai chas completas coa versión anterior do modelo, non? Cada día mueren niños. Bueno, esta, nada, os títulos ponos como... Eu penso que aquí en Advance sí que lle podías poñer... Bueno, tan fácil como descargar e cambiar. Sí, tamén. Vídeos de... Non, era pensar como... Non, ponllos como era. E despois aquí, pois podes editar, non? Se decides, pois mira, tes opcións de facer unha cover, facer extendido, facer un mashup, o sea, xuntalo con outras tal e facer un mix, facerlle un sample á canción, asustar a velocidade, ou reusar o prompt, recortala ou reemplazar unha sección, pero iso é de pago. En plan, se non che gusta unha parte, pois pode cambiar. Esta sí que é máis de cordas. Bueno, entonces unha ferramenta a ter en conta. Cantos músicos perderán o traballo? Home, non sei. Despois, aquí en Eleven Labs, para crear voces, non? Pois podemos escoitar. El amor está compuesto de una sola alma que habita en dos cuerpos. Entón vas escoitando o que máis che convenza. Sí, es cierto. Ni soy el más rico, ni el más guapo, ni el más elegante. Pero como yo te he querido, no te ha querido nadie. Todos deberíamos estar agradecidos por aquellas personas que reavivan el espíritu interno. Bueno, entón, aquí podemos en crear texto a fala, non? Bueno, aquí teño. Entón, aquí elises o modelo, o sea, a voz que máis che guste, pois o texto, xenéracho e listo. E aquí podes escoller incluso que idioma queres que o diga. Añadir máis xente, non sei cantos deixa sin tal, e bueno, tamén tes créditos gratuitos, son 10.000 créditos, non sei exactamente para canto dan, pero bueno, no plan gratuito xa creei un par de audios e aínda teño bastantes. Estos son os que fan así tipo conversa, tipo podcast. Sí. Tipo podcast tamén podes con... En Notebook LM eu utilizo para estudiar, porque, o sea, mellor escuitar o que... Eu son unha persona que aprende máis, reteño máis escuitando que lendo algo, non? Entón, poño aí os apuntes. Mira, aquí, por exemplo, de narrativa, non? E podo facer un resumen de audio, que aquí podes escoller, non? Pois se queres que sea breve, que sea crítico, que sea un debate, pois veña, un debate entre dous presentadores, duración corta, en español, en inglés, etcétera. Vamos a ser algo, e aí me fará un resumen, tarda sobre 5 minutos en facelo, e aí teño para escuitar todo. E bueno, esto e pouco máis, a verdad.
Pero bueno, conseguimos un par de planos, aínda que non sean do mellor, pero bueno. Este. Pero bueno, vedes que... Como? Imagino que, o sea, imagino no, con modelos máis potentes sí, claro, pero sí, tens que pagar. Pero... bueno. Neste consigue bastante ben as partículas, a auga que vai contra o espello e queda aí, a verdad que... Sí. Sí. Bueno, vou vos... Isto, que era hasta as 8, pode ser? Sí. Vou ir... vale, perdón. Acabo con Hugging Face, que era o que non me salía antes, que é onde tendes bastantes... era o que dicía antes, se tes un ordenador potente cunha gráfica potente, aquí tes... bueno, creo que se poden utilizar desde o navegador tamén. Son modelos de inteligencia artificial, tes de todo. Entón podeslos descargar de aquí e probalos no propio navegador ou no propio ordenador. Entón tes para facer voces, para facer vídeo, para facer imaxes, etcétera, etcétera. Un repositorio como GitHub, sí, pero para inteligencias artificiales en concreto. Entón aquí podemos ver os modelos todos que teñen. Qwen para, bueno, estes para, mira, vídeo, non sei se, mira, Minimax, Qwen, Baidu non sei para que, imágenes, bueno, aquí tendes para probar e probar e probar. Vale. Ao final, o que dicíamos, a IA non substitúe a creatividade, é unha ferramenta, hai que aprender, non é un atallo, como poderedes comprobar ao final, é probar, é outra forma de traballar, e bueno, hasta aquí tendes un Google Doc no que pode... Mira, ao final, o valioso. Sí. Nada, aí tendes un Google Doc para coa lista de cousas. Sí. E bueno, pois moitas gracias. No, pero a mí isto non me vai aí, Non che vai? Ai, Dios. Espera. Sí. No sei que, vai a página... Sí, tes que entrar, porque fíxeno cunha... Solicitar acceso. Dios! Vale. A mí sobres de cartón. Vale. Vale. A mí me vou a solicitar un acceso. Vale, perdón, Dios. Nada. Vou facer... Safari non pode abrir a página porque se han producido demasiadas redirecciones. Madre mía. Vale. No, vou no crear ahora mismo. Un momento. Sí, a mí que me apareceu eso. Ai, sí. Espera. Teño o correo cheo. A ver. Compartir. No, editor no. Bueno, non sei a quen lle din permisos de editor. Que non borre nada. Compartir. Vale. Salíronme 3 personas. Entón vas a volver a poñer o A mi documento compartido contigo. Tú eres Cristian.
atíndenche acceso... Pois a mí non me... A mí tampouco. Non vos abre? Vale. Eu entrei, pero non... Mira, a tomar unha fotiño de toda a vida. Onde estaba o QR? O que pasa que aquí, claro, está complicado para mirar. Aquí está, ¿no? Compartido contigo. Qué triste. Vas poñer o QR para entrar. Ah, sí. Un momento. Vale, probad con este. È donde può montarsi musica, voz, todo eso, ¿no? Sí. Bueno, probar eu tamén. Interesante. Mapear de herramientas. Vale, Belis a tes acceso. E este QR vai ou... Recursos ya, el documento. Sí. No, non é ese. É que eu creo que é todo do CNV. Ai, Dios. Mira. Que difícil isto. Vale. Si non, se me deixades os correos, mando vos un correo con isto. O monte da Biblia que ten unha secretaría de espero isto no pequecho. Está na frente. Non sei, a María está no de... Sí, con Clara. Ah, maravilloso. Ah. No. Ahí está. Dame el QR, Clau, dame el QR. Ai, espera, ainda non está. Vale, descargar QR e onde mo descargaches, Clau, onde mo descargaches? Non, Vilagarcía ou Vilaxoana? Este? No. No, non é este. No lo puedo ver. Pero a mí cuando hace Dibujando el QR directamente, ven. Aí está. Ahora debería ir. Si Cloud fixo as cousas ben. De feito, vamos no ver. Vale, ahora sí. Este sí que vai, Sí que ao final... Vou. A ver. Está. Se non proba con este. Este foi vos ben. Eu xa tiño... Téndelo todos, entonces. Bueno. Nada, moitas gracias a vos. Un público excelente.